Hola, hola, ¿qué tal? Probando son, probando luces, probando todo. Probando móviles, probando ordenadores, probando... Que tal, xente? Hoxe sei un día extraño porque se me ocorreu organizar un torneiño de Fortnite a nivel de Rianxo e resulta que o resultado pois foi máis alá das miñas expectativas, non? Eu esperaba, que nos juntáramos os da última vez 5, 6, 7, 8, 9, 10 equipos e tal. E resulta que cando vin que a cousa chegaba a 20, pois empecé a asustar, tuven que parar as inscripcións, sinto pola xente que quedou fora, ainda había 2 ou 3 equipos máis, entre xente que non podía, xente que se apuntou e xa non chegou a tempo, pero que se non íbamos botar hoxe xogando hasta as 12 da noite. Bueno, ao mellor noutra ocasión sí, pero hoxe vamos a empezar con este primeiro torneo rianxeiro de Fortnite para tríos. Contamos coa colaboración de Ramón e Óscar Tubío, Rod, xa co libro da librería do Estanco Xacobiño de asados, e de Ramón e Óscar Tubío e Cenor Rianxo, que moi amablemente colaboraron co primeiro, co segundo premio, que, xa sabedes que o primeiro premio son 3 tarxetas de 15 euros para cada un das persoas do trío gañador, e o segundo premio teño aquí mesmo, é nada máis e nada menos que, igual algún xo adiviñaste porque o colguei por aí, 3 figuriñas, 3 funcos do Fortnite, 3 Funko Pops. Había algún que está esgotado, como de Miáusculos, que me gusta moito, pero isto xa non quedaba. Entón este será o regalo para o segundo trío clasificado, vale? Vou acabar de probar aquí as cousas, comprobar que as cousas están indo ben. Entón corto un momentiño micro e cámara, deixo posto na pantalla a orde das partidas e en 5 minutinhos máis ou menos xa colgarei os primeiros 5 equipos que se van a enfrontar nesta fase de clasificación. Empezarenos a chamar e, xa máis ou menos esperemos que o transcurso da partida vaya ben, a ver se non falla nada. Eu estou moi nervioso, non sei os que van xogar, pero eu desde logo estou moi nervioso porque as cousas poden sair mal en calquera momento, pero malo será. Se todo sai mal, apagamos todo e xa probamos o día. Pois vémonos uns minutiños, vale?
Bueno, aquí estamos. Vamos a empezar xa cas partidas do primeiro grupo. Recordade que son un mapa de Battle Royale de creativo, no que van xogar 5 tríos ao mesmo tempo. O primeiro trío que consiga 2 vitorias xa pasa a seguinte fase. É dicir, como mínimo xogaránse 4 partidas, como moito 7. Recordade dúas cousiñas. Unha é quitarvos o anónimo, vale? Para que se vos vexo nome, senón vai ser complicado para mí saber quen está morrendo. E nada máis entrar na ilha creativo, cambiarvos o equipo que vos corresponde. Os equipos son os seguintes. Vamos a botar un ollo aquí a xente que é. Equipo número 1, Catalegos, no que temos a Uretada, Maxtor e Perrico, que van xogar ca skin de Lara Croft. No equipo 2, os Cazadores de Aliens, Adri, Miau, Alex, bueno, vou abreviar os nomes como poda porque non é doado, que van xogar co Doutor Sloan. No equipo 3, os Rápidos de Ponte Quieto, que é Tuxita, Super 25, el Repleteiro 9, que van xogar co Gaspiz. No equipo 4, os Platanitos, Hasta Adri, Gerai 17, Anxo 17-25, que van xogar coa futbolista, que me parece que se chama Talento Táctico. E no equipo 5, os Willy Wonkas, o Xio 06, Isa Pimentel Tarríos, coño, e Happy Man, que van xogar coa saqueadora señalada. E nada, vou empezar, faltan 2 minutos, vou empezar a invitar a xente a ver que vai pasando. Hola. Hola, que tal? Vou silenciar os... É que non nos queda ainda moi claro realmente o que hai que facer. Si teño que invitar os meus colegas aquí ou como... Invítalos aquí. Vale. Vale. Porque temos que unirnos todos aquí nesta sala. Sí, efectivamente. Exacto, vale. Claro. Un creativo normal, que pasa que vamos por equipos, ¿no? Efectivamente. Ajá, perfecto. Vamos a ir silenciando, vale? No por mal, Ok. pero... Vale. Chicos, ¿me escucháis? Sí. Vale, estou buscando xente dos demais equipos, pero algúns non sei se coinciden. Se tal, mandádeme solicitude para entrar os equipos que tiñades que entrar, porque hai tanta xente que non dou atopado. E busco os do equipo, a ver, Platanitos, non hai ninguén, sí, aquí están. Os Willy Wonkas. Perfecto, entrou alguén dos Platanitos. Invita por favor o resto do equipo. Dos equipos de Cazadores de Aliens e Willy Wonkas, por favor. E de... si non vos dou atopado, porque non é fácil, non sempre coinciden. Pero aquí están, vale? Hola. Boas. Invita por favor o resto da xente. Sí, vou. Aí está. Adrián, mira, pues, hai moita xente aquí, o que necesitamos? Que necesitamos? Bailamos a copa para que se pongan nerviosos. ¿Cómo? Si bailamos a copa para que se pongan...
claro, quedamos desmuteados os do grupo. En plan, os do noso team. Aí está. Claro, nosotros a vosotros y vosotros a nosotros. Claro. A ver, falta xente aquí ainda. Sí, Andrés. Este me parece que tamén ten que estar aquí. Non é fácil atopar a toda a xente. Un está enviando petición de amistade incluso. Moi ben, vamos a ver. Non esteades en eso, saí da sala e mandademe solicitude porque vai ser máis doado, vale? Porque hai tanta xente que me costa atoparvos e ás veces non coincide o nome do Fortnite co nome que enviaste a inscripción. Aí está, están chegando os que faltan. Eu vou silenciando, é dicir, entre vos oídesvos, pero eu a vos non vos oio, vale? Se non, sabe Dios o que sai no directo, entón podes falar sen medo que non... Recordade que unha vez que entremos vou vos expulsar, vale? Vale, creo que estamos xa casi todos, falta este que acaba de entrar. Vamos a ver, estamos todos, 3 de un equipo, 3 do outro, 3 do outro, 3 do outro e... Ui, aquí hai unha skin... Ah, vale, ahora sí. Ben, xa temos un equipo 3, 6, 9, 12, 15 xogadores e máis eu, perfecto. Pois, recordo rapidamente, vou iniciar a partida de creativo, metedesvos no mapa de TaserX ou de Pirate Bay. Por favor, que ninguén máis envíe solicitudes para esta partida. Unha vez que esteamos dentro, vou vos ir expulsando da partida, non do mapa, lógicamente, para que vos podades reorganizar, vale? Despois de medio minutiño, iniciamos a partida. Vou intentar facer caso ao chat, ainda que non prometo nada. Pois veña, todos dade ya preparados. Recordade que a emisión vai con medio minuto de retraso, o sea que desde que digo algo hasta que me facedes caso pasa como mínimo medio minuto, supoñendo que me fagades caso. Pois vamos alá, catalegos, cazadores, rápidos, platanitos e Willy Wonkas. Catalegos, cazadores, rápidos, platanitos e Willy Wonka. Recordade, catalegos, nada máis entrar, poñedevos no equipo 1, cazadores, poñedevos no equipo 2, rápidos, poñedevos no equipo 3, platanitos, poñedevos no equipo 4 e Willy Wonkas, poñedevos no equipo 5. Se unha vez iniciada a partida hai algún problema, pois teremos que volver a empezar, claro. Ben, estamos intentando entrar en creativo, parece que a cola está chea, se non temos problemas. A ver se resulta que non está todo o mundo xogando creativo e non temos slots libres, entón ahora vai o torneo a paseo. Si, bailade. Recordade tamén que no momento que un equipo gane 2 partidas, que abandone xa, para que sigan xogando os demais hasta que alguén consiga outras 2 victorias, vale? E a ver se duramos menos dunha hora para non irnos moi enriba do tempo. Vai ser un pouco xustiño o tempo, pero bueno, vamos alá. Ben. A ver que tal, se vai todo ben, se non nos dá sorpresas a última actualización, que houve unha actualización pequena fai un rato. Por ahora vai un pouco a saltos, a ver que tal. Ui, non me digas... Ah, sí, se non está a miña illa xa, entón temos un problema tamén. Aquí está. Vamos a dar un pouco de... Non sei se teremos problemas de conexión hoxe. Está cousa un pouco xusta, non? Vamos alá.
Para dentro todo o mundo. Eu tamén. Vale, idemos cambiando de equipo, cada un o equipo que lle corresponde. O que me matou está automáticamente despulsado do Fortnite para sempre. Moi ben, agora en breve vou a empezar a botarvos do equipo, vale? Perfecto. E se todo vai ben, seguimos sendo 16 na partida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e máis eu. Perfecto. Eu teño que cambiar de equipo tamén para poder ser observador. Vamos alá. Vamos a empezar a partida, estades todo no equipo que vos corresponde. Empeza a partida, todo o mundo para dentro. Vamos alá. Ahora. Pois ben, vamos alá. Bueno, foi un pouco así aburrido empezar isto. Eu vou ser observador, pero desta vez vou transformar unha boliña para non molestarvos moito. Vemos que a xente empeza no aire. Empeza xa a caer xente. Vamos ir vendo por onde vamos caendo. Vou intentar ir controlando de vez en cando as mensaxes por se hai algún problema. Xa hai aquí disparos ou indisparos. Aquí caeron os platanitos, se non me equivoco, sí. Aquí pareceu ver que caía alguén tamén. No Fortín Formidable, ainda non me sei os nomes dos meus sitios. Vale, aquí caeron este equipo. As Lara Croft son os catalegos, efectivamente. Cando me aprendo os nomes dos equipos, acabouse a partida, xa vos digo, Vou aprender os nomes dos equipos ao final de todo. Iso xa vos lo digo eu. Por aquí acabei de subir alguén. Por favor, que me está enviando solicitudes de entrar na partida, que pare xa, por favor. Aquí están as cazadores, a doutora Sloan. Aquí hai outro equipo, este é o equipo de... puxéronse de outra cor, puxéronse de cor morada, os Willy Wonkas. E faltame un equipo por atopar, que non sei onde vai. Faltame un equipo por atopar, que non sei onde vai. Por agora a xente está luteando, non é especialmente divertido. Vale, debe ser este, no, estes son... Sí, efectivamente, equipo que me faltaba, os rápidos de ponte quieto, que adoitan aparecer nesta zona. Spoiler. Xa fixeron no anterior campeonato, se viste esos vídeos, non estou dicindo nada que non sexa. O que pasa é que só vexo un, ali hai outro, ali hai outro. Vale, aquí están os tres dos rápidos. Aquí no barco estaban
Non quero inmiscuirme moito, que despois non son capaz de sair. Oio pasos. Hai alguén aí? Sí, non, sí, alguén dixo sí. Por ahora está todo tranquilo, a xente está luteando, ainda ninguén empezou a enfrontarse a ninguén, ou eso creo. Aquí empeza a haber construccións, un momento que pode haber aquí xa certa polémica. De feito, aquí están se atrincherando en zona os cazadores, que non sei se que observaron alguén por aquí. Está, efectivamente, hai aquí un equipo, parece que o viron desde lá, están aí observando, non sei se ca idea de atacalos ou non. Aquí vexo dous do equipo dos catalegos, non sei se terceiro anda por aí, efectivamente que vai tamén. E atención, porque aquí xa podemos ter o primeiro enfrontamento entre os catalegos e os... Ui, snipazo por aí, hacia onde? Hacia aquí, hacia outro lado. Non sei, xa sabemos a onde atender. Chegando, avanzando máis a partida contra o final, pasarei a modo observador subxetivo, é dicir, o xogador que toque. Atención que os catalegos están trepando por aquí, non queren coller altura antes de ir á zona, mentras os cazadores ainda andaban por aquí abaixo, acaban de subir, están subindo por aquí, collendo altura nesta zona, pero teñen altura tomada. Ollo aquí, cuidado que os catalegos teñen a tiro os cazadores. Vale, colleron altura, mais non podían coller. Vamos á seguinte zona, xa se reduce moito, pero tarda moito tempo en chegar. Isto é para que todos os equipos podan ir indo hacia ela. Tamén é certo que como as partidas teñen que ser cortas, pois a zona ás veces é un pouco caprichosa e fai estas cousas, pero hai tempo a... Disparos. Que ocorre aquí? Aquí está pasando algo, efectivamente, aquí empezaron a enfrentar, se non me equivoco, os Willy Wonkas por un lado e os platanitos polo outro. Willy Wonkas e platanitos están aquí. Willy Wonkas e platanitos. Empeza aquí o primeiro enfrontamento directo. E por aquí andan máis disparos, pero debe ser posiblemente os rápidos que andaban por lá abaixo. Platanitos entran aquí dentro. Aquí veñen algún dos rápidos. Aquí están se enfrentando os platanitos. Vale, acaba de caer polo menos. Vale, o xío eliminado. Adri caeu, aquí chega un rápido a tocar as narices aos outros dos equipos, aproveitando a situación. Acaba de ser eliminado tamén Adri por André Peleteiro. E atención que está André Peleteiro aí con dous Willy Wonkas. Siguen dous abaixo, outro sube arriba. Acabanse de cruzar aquí tres equipos e UCB acaba de eliminar a outro dos Willy Wonkas. É dicir, se non me equivoco, hai dous rápidos, queda un Willy Wonka, pero ainda hai aquí outro... platanitos, reviviron platanitos. Atención que ahora hai dous platanitos, deberon de revivir a un. Aquí a xente aproveita a circunstancia para atacar. Efectivamente están os catalegos a distancia disparando a todos os equipos que podan. Complicado para esos equipos porque se bota en riba a tormenta moi caprichosa. Atención que están por un lado os catalegos e por outro lado os cazadores que estaban ali tan tranquilos. Se botou todo o mundo en riba. Por un lado os catalegos, por outro lado os dous equipos que están escapando da tormenta, pero os catalegos son tres e os restos son menos. Aquí vexo un platanito, ali vexo outro platanito. Xa non... Os catalegos siguen aquí parapetados. Atención que a tormenta ahora móvese moitísimo, moito, desplázase un montón. Queda polo menos dous catalegos. Aquí está o terceiro cun lanzafoguetes ademais, que están atacando os cazadores. Vale, acaban de eliminar aquí a... creo que o platanito que quedaba.
acaban de eliminar o terceiro dos cazadores. Si non me equivoco, solo quedan os catalegos. Vou pasar a... Efectivamente, primeira vitoria para os catalegos. Primeira vitoria para os catalegos, que xogaron moi estratégicamente, estiveron nunha zona sen moitas molestias. Bueno, saleu ben. Segunda partida. Se os catalegos ganan outra, xa pasarían a seguinte fase. Vamos ver, por aquí están caendo. Vale, os rápidos vanse ao seu sitio habitual. Os platanitos, polo visto, tamén. Os catalegos, atención, acaban de cambiar. E víanose para o Fortín Formidable. Non vexo agora mesmo os cazadores. Aquí, quen está aquí? Vale, estes son os Willy Wonkas, que están no altar atribulado. E faltame os cazadores que non sei onde andan, pero aquí están, os cazadores que se viñeron ao embarcadero Estonvallado. Vámonos a esta zona que hai varios equipos xuntos. É probable que en breve haxa algún tipo de conflito armado a gran escala, porque entre eles está o equipo que gañou a primeira ronda, que se ganan outra ronda máis xa se clasifican automáticamente para a seguinte fase, que será o venres que ven. Ui, perdón. Non pensar que había pasos. Era eu que estaba andando. Os catalegos cambian a mercado mergullado. Ui, que me pasa a mí que non podo moverme, non podo... Ah, vale. Estaba pulsando as teclas que non eran. Aquí progresan os rápidos, ou polo menos un deles. Non sei que foi do equipo que estaba aquí. Atención, que hai disparos. Que pasou aquí? Nah, son tres do mismo equipo. Non sei se están disparando a alguén. Non sei se viron a alguén ou se simplemente... Outra cosa, mira, acabo de ganar un nivel de pase de batalla, ¿no? Están progresando por aquí pola Foz Feroz. E por agora parece que a tormenta os vai levar a todos hacia esta zona. Uy, desde lá arriba están atacando os catalegos, que volven a retroceder á zona da que partiron, que era o Fortín Formidable.
Non sei quen lles disparou. Pero aquí hai un sniper que xa me gustaba a mí para apoiala. Aquí hai disparos, ben. Están aquí arriba, creo deben ser os que progresaban antes para baixo. No, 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 no. Cuidado. Cuidado, cazadores. Cuidado, cazadores, que vos están snipeando desde la arriba. Que son. Ui, acaban de tumbar unha de máis. Son os Willy Wonka, se non me equivoco. Ben, estanlle subindo os cazadores. Parece que os Willy Wonkas. Más que a traxedia aquí. Quen sairá vencedor deste momento. Porque demais recordemos que hai máis equipos por abaixo. Atención que agora a tormenta volve a dar unha viraxe e vai por outro lado. Atención que por aquí están subindo rápidos. Ben, ben, ben. Aquí os Willy Wonkas e os cazadores. A ver que sai de aquí. Ten en conta que ven a tormenta tamén. É unha zona complicada porque a xiña podes caer abaixo. Ben, por alá hai outra batalliña máis, pero non podo atender as dúas. Aquí están, por un lado, os platanitos e alá, pois, non sei dicir ainda quen está. Posiblemente os... Oh, outro platanito, que contra quen están, entón. Os platanitos están atacando a os catalegos. Vale, por un lado, platanitos e catalegos, combate interesante. Por outro lado, aquí xa se xuntaron varios. Cuiden ver todo o que pasou. Por un lado progresan os cazadores e por outro lado os rápidos. Quen quedaría aí? Pois non do duelo entre os Willy Wonkas e os cazadores quedaron os dous equipos vivos. Baixaron uns por un lado e outros polo outro. Mentres por aquí queda algún rápido aínda. Os platanitos agora están, por un lado, evitando que se iban riba por un lado e por outro lado continúan indo a polos catalegos, que recordamos teñen unha vitoria, se fan outra pasarían directamente á final. Vale, vale, moita xente xunta aquí. Outra vez pasa un pouco de antes, que os catalegos están aí tranquilamente nunha situación bastante cómoda, mentras os platanitos ven seguir todo en riba. A tormenta e máis as granadiñas fixeron moito dano. E atención porque a tormenta toleou e vais o quinto pino. Pero hai que acabar rápido a partida, por eso a tormenta é tan rápido. Porque as partidas teñen que acabar rápido. Spameando. Se alguén non quere enfrentarse a tormenta, terá que acabar antes co resto dos xogadores. De todas formas, eles son máis rápidos que Tormenta. Tormenta é moi rápida, pero eles deberían ser máis rápidos. Lanzadeiras. Ui, que complicado esto. Hai un rápido por aí. Hai catalegos por aí que están nadando. Hai outro rápido por aquí. Isto é moi dramático, porque é moi difícil progresar pola tormenta tan rapidamente. Pero algúns están o conseguindo, van quedando atrás algúns de cada equipo. Este platanito aquí arriba acabando con todo. Hai que subir moito, hai que trepar toda esta montaña. Pero xa quedan poucos xogadores. Non sei se queda algún máis. Ben, efectivamente. Ganou un platanito, quedou un platanito vivo que non pillou a tormenta. Disculpa. Vale, me parece que me acaba de dar a mí unha vitoria. Pero no, quien quedou foi o platanito. Non os preocupéis polo marcador, porque son os platanitos os que levaron o punto, a pesar como de ano. Teño que acordarme de cambiar antes a vista subxectiva. Ben, terceira volta. Platanitos 1 punto, catalegos 1 punto.
He posto que o Fortnite aí, bueno, foi culpa miña non terme cambiado antes de vou actualizar o marcador porque así Ui, xa se están enfrentando aí dous. É posible. Vale, hai un nadando. Non me parece que lanzou granadas porque si, non sei moi ben. Non, que morreu aquí? Por que morreu un? Que pasou aquí? Acaba de morrer un rápido. Non sei moi ben que pasou. Un drama, aquí parece que hai máis xente. Vale. Ten aquí os catalegos, atención que se encontra aquí un platanito cun catalego, pode ser que os catalegos están subindo aquí, pero aquí acabo de ver un platanito escondido, é posible? Sí, hai un platanito aí escondido. Catalegos e platanito, recordemos que como alguén... Ui, vai de volta. Pero me gustou moito a situación. Recordemos que como os catalegos e os platanitos ganan unha partida máis, xa pasan a seguinte ronda. Aquí os catalegos atacando a un Willy Wonka. Outro Willy Wonka para baixo. Son os Willy Wonkas, ou confundime? Sí, non? Sí. Que arriba aproveitando a altura outro Willy Wonka. Siguen os catalegos para baixo, Willy Wonkas arriba. A tormenta vai se pechar na zona central. É moi dura esta tormenta, chega un punto no que é totalmente decisiva. Atención, enfrontamento entre os rápidos e os catalegos. Hai un catalego tumbado. Dos catalegos tumbados. Un rápido tumbado. Queda un rápido e un catalego. Queda un rápido e un catalego. Queda un rápido e un catalego. Quen sairá de aquí? Ben, e acaban de sair os rápidos, acaban de limitar, atención, os catalegos nesta partida. Dous rápidos, non sei se... Ah, hai tres rápidos, preguntaba se mellor faltaba algún ou que era algún, pero non. Os rápidos acaban de eliminar os catalegos desta partida, atención. Mentras aquí rebe todo, os Willy Wonkas ou os Umpalumpas están bailando por aí, como se foran Umpalumpas. E mentras tanto, que sabemos dos platanitos que estaban no barco e non sabemos que por aquí progresan, vale. Pola praia. Non foi mal día para ir á praia. Fai calor, estou sudando polo menos, non sei se é do emoción ou de que, pero non podo. Perdón, que ás veces teño que contestar mensaxes.
Ben, temos aquí platanitos por un lado e estes deben ser os Willy Wonkas polo outro. O que non sei dos cazadores, non sei nada deles. Estes, se non me equivoco, son platanitos, sí. Alguén lanzando granadas por aquí, os rápidos están lanzando granadas. Que é dos cazadores? Non vexo os cazadores, non sei deles. Aquí temos Wonka, sigue lanzando, chovendo alguna granadinha de arriba. Hombre, aquí temos xente. Quen está aquí arriba? Hombre, aquí apareceron os cazadores con sniper, pero van ter que baixar, bueno, non demasiado. A tormenta agora non lles vai xogar unha faena como antes, é un pouco máis levadeira. Sigue aquí o enfrentamento platanitos Willy Wonkas. Platanitos Willy Wonkas. E ala arriba, rápidos. Ben, esos dos están en zona. Platanitos e Willy Wonkas están en zona. Quien non está en zona son os rápidos e os cazadores. Vamos a ver este enfrentamento directo xa entre rápidos e cazadores. Moita xente, moitas balas. Isto xa parece unha partida do LOL. 3 contra 3. Están todos en tormenta. Alguén consigue baixar. Están disparando. Acaban de baixar acaban de liquidar, parece. Bueno, vamos a pasar a vista subjetiva para ver o final do enfrontamento entre, se non me equivoco, os Willy Wonkas e os platanitos. Estamos vendo a puntos platanitos. Non me deixa cambiar a outro, así que así me quedo. Mira, este vai a snipazo que acabo de meter. Me parece que solo quedan ese equipo. Vale, a tormenta ahora vaise, bueno, non demasiado tan longe como outra vez, de levadeira, porque tarda bastante en ir. Sei que hai 3 platanitos, non sei cantos Willy Wonkas hai. Pero, como non haxa moitos, entre a tormenta, aí está. E acaban de ganar a segunda partida os platanitos, polo tanto os platanitos clasifícanse para a segunda, para a final. Co cal xa poden abandonar, por favor. Os platanitos van a abandonar a partida porque xa están na final. Já están saindo. Ben, terceira ronda, cuarta ronda, se non me equivoco. Bueno, mira, acabo de escutar un cofre lexendario. Agora, sen os platanitos, porque xa están clasificados para a seguinte ronda. Vou aproveitar para reorganizar por aquí algunhas cousiñas, se me permitides. De un minuto vou intentar actualizar este marcador que non fui capaz. Isto na práctica, cando as probas vai todo moi ben. Despois, a hora da verdade, non me dá tempo a facer nada. Pero bueno, o próximo torneo, vendo que hai xente que se animou e que colabora, que lle gusta isto, pois temos que organizar un torneo entre máis xente, que se tamén respire un pouco, porque levar todo isto unha persoa sola ten a súa complicación. Así que xa me ofreceron varias persoas, desde crear partidas privadas con código de creador. Entón, isto pode continuar se vos queredes que continúe. Podemos de vez en cando plantear algún torneillo, incluso de outra forma, xa veremos, en plan liguilla, en plan iremos vendo, pero isto espero que sexa o inicio de algo que pode perdurar para máis para diante. Ben, no alternativo lado temos os Willy Wonkas. Estarán os rápidos no seu sitio habitual, efectivamente, os rápidos están no Peirao Poirento. No barco non hai ninguén porque faltan os platanitos. Entón, é o seu sitio de referencia. Por aquí temos os catalegos que se ganan, recordemos que se ganan unha partida máis, xa estarían clasificados para a final.
E que máis temos por aquí? Aquí temos os cazadores que están na ponte. Vamos a saudar. Non sei se me veu. Ben, os cazadores por agora non queren enfrentarse xa aos buliwonkas. Acaban de coller unha posición, ainda non están en zona, preto da zona. Por favor, parade de mandarme invitacións. Por favor, vos lo pido. Ben, os rápidos están subindo xa hacia o altar. Zona que tamén o recorrido que adoitan facer do Peirao ao altar. Aquí están, supoño que os cazadores, efectivamente. Non, estes son os catalegos. Ostras, os catalegos, entón os cazadores deberán ir por outro lado. Atención, cazadores e rápidos. E por aquí, por este lado, disparalles. Quen disparou? E os rápidos estaban mirando para aquí para atrás e resulta que se encontraron cos cazadores por outro lado. Granaditas por aquí, granaditas por alá. Catalegos atacando os cazadores. Perdón, os rápidos. Granadas que choven, non entra ninguna por pouco, pero poden tirar unha ponte. Así que por este lado está asegurada. E atención porque por outro lado están atacando, pois non sei quen, a verdad. Non sei quen anda por aquí, vale, os buliwonkas. Faltan outra vez os cazadores. Nunca se atopa hasta o final. Onde andan? Vale, catalegos e rápidos. Atención porque a tormenta vaise pechar outra vez no mar prácticamente. Pechiñe para aí o resto no mar. Por eso están baixando. Cuidado rápidos porque está baixando, pero aquí están os buliwonkas apurando a baixar. Me parece que aí non queda ninguén xa. No, porque xa baixaron todos. Os catalegos non se dan conta de que rápido se acaban de baixar. Ahora teñen que baixar porque lles ven a tormenta arriba. Vale, a ver, ven aquí enfrontamento entre os rápidos e os buliwonkas, pero cuidado rápidos porque despois os catalegos van vos ter pillados e des quedar entre dos huevos. A tormenta botase enriba dos catalegos. Me parece que dos rápidos xa non debe quedar ningún. Vou pasar a vista subxectiva.
estamos vendo a un dos Willy Wonkas. E acaban de ganar esta ronda os Willy Wonkas, que me parece que acaban de cargar a un cazador. É a primeira vez que vexo esta partida. Pois, os Willy Wonkas acaban de ganar unha partida. Co cal teñen unha victoria e os catalegos outra. Creo que non me estou confundindo os nomes dos equipos, non? Son as 5 menos cuarto, parece que van bastante ben as partidas. Vou intentar actualizar os marcadores mentras inician aquí o descenso, a ver se son capaz. A ver, estaba me preguntando a algunha xente que por que non está o seu grupo no torneo. É porque cando, como ben avisei na web xa fai unha semana, ao chegar a 20 equipos decidín parar, porque senón era imposible. Xa vamos a estar 4 horas, íbase facer imposible estar máis tempo. Entón, cortei a inscripción os 20 equipos, aviseino, un douse de baixa e apuntouse outro máis, pero xa despois houve outros que quedaron fora. Sinto moito, pero bueno, se unha vez organizamos entre todos outro torneo, isto xa vai para todos os que estáis xogando e os que quedastes sin xogar. Podemos organizar algo entre todos, a gusto de todos, porque, bueno, aquí cada un terá os seus gustos. Algúns gustei máis o Battle Royale, outros gustei máis o Phone Wars. Sabedes que a fase final vai ser nun Phone Wars, para que sexan as partidas quizá un pouco máis amenas e divertidas. Aquí o problema que teñen é que o tempo de luteo é longo e pesado, pero, bueno, é o máis parecido ao Fortnite original, non? O Battle Royale. E un pouco ser tantos equipos, pois mellor así, canto máis separados. Ben, catalegos no Fortín, os rápidos no Peirao. Vamos a ver que máis atopamos por aquí. Temos aquí os Willy Wonkas no altar. E a ver se atopo os cazadores dunha vez. Estes son Willy Wonkas, que non sei de onde se me meten, nunca os vexo hasta ao final de todo. Nunca sei onde se meten os cazadores. Cazadores, onde estades? Non vos vexo. Aquí hai unha rampa, pois deben de andar por aquí. Efectivamente, os cazadores empezan sempre nunha zona escondidiña. Mira, que ben están aquí os tres. Oye, para saudar. Pois, que tal? Perdón pola inclusión. É que non sabía onde estaba desde todo o tempo. Aí campeando duramente. Pois, as reglas permítenos, lógicamente. Aquí vale o mesmo que vale para unha partida calquera de Fortnite. Entón, campear unha estrategia moi válida para sobrevivir e non morrer, non cabe dúbida. E non vou ser eu quen o xulgue. Eu son bastante campeón, ademais. Ben, Willy Wonkas, catalegos non sei se progresarán como sempre. Despois do Fortín se irán ao mercado. É posible, si, non, si. Parece que si, non sei. Gustaríame poder ver os nomes dos xogadores, pero se os vexo tamén os ven entre eles. Entón, non conseguín en creativo de ninguna forma que se podan ver os nomes de... que solo eu podo ver os nomes de todos os xogadores. Entón, bueno, pois teño que facelo así. Se alguén coñece a forma que en creativo un equipo, neste caso o meu, que é o 50, pode ver os letreiros cos nomes enriba de todo o resto dos xogadores do resto dos equipos e que eles non se vexen entre eles, pois que mo comente, porque lo agradezo. Eu non fun capaz. Mira que probo opcións en creativo, pero esa non a vi por ningún lado. Igual Epic vai aumentando ese tipo de cousas, porque nas últimas actualizacións de creativo meteron unha chea de dispositivos que controlan prácticamente todo. Non xoguetei ainda con todos porque acaba de morrer alguén por aí. Atención que hai un enfrentamento, un dos rápidos acaba de cargarse, me parece que a un
Non sei se un cazador, non sei. Pois debe ser, porque por esta zona, por están os cazadores, aquí están os rápidos, aquí hai un cazador e dous rápidos. Tres rápidos. Non me quero meter moito no medio para non molestar. Aquí outro dos cazadores, a ver se me vai dar unha bala a mí. Non pasa nada que eu non morro, pero unha bala menos que podería non darlle a un xogador. E os rápidos acaban de cargarse, me parece, a os Willy Wonkas, se non me equivoco. Por favor, esta persoa que me está pedindo entrar na partida, que pare xa, por favor. Ben, os rápidos regresan hacia o altar. Por aquí suben os catalegos. A tormenta vai se pechar unha vez máis na praia, é a zona máis habitual na que se soe pechar. E por aquí están os Willy Wonkas, temos Willy Wonkas e cazadores que se empezan a disparar. Os perdón, cazadores non, os rápidos. Atención, porque os rápidos vas a encontrar unha vez máis no medio dos Willy Wonkas e dos catalegos. É posible? É posible que lles volva a pasar o mesmo. Recordemos que ahora catalegos teñen unha vitoria, Willy Wonkas teñen unha vitoria e os rápidos teñen 0. E os cazadores tamén xa foron eliminados esta partida. A ponte é un sitio moi bo, pero tamén ten os seus problemas como cae abaixo. Non me podo dar ideas, pero recordemos que no torneo de proba que fixemos fai uns meses, o equipo que perdeu foi porque era da ponte abaixo. Non foi a ponte que romperon, de feito os que ganaron estaban aquí en riba, neste curuto. Pero bueno, ao final caeron da ponte abaixo, os que perderon. Está grabado. Ui, me he noqueado un con sniper, un dos rápidos. Spameadiña para ver se liquidan o compañeiro rapidamente. Intenta bloquear, pero atención, porque polo outro lado tamén empezan a non deixarlles os catalegos. Perdón, os Willy Wonkas son. A ponte non cae de todo, non cae de todo, porque esta ponte ten aí esa columna. Acaba de saltar un rápido nunha lanzadeira para escapar, pero me parece que vai solo. Queda solo un rápido, quedan 3 Willy Wonkas, quedan 3 catalegos. Eu vou pasar xa a vista subjetiva porque non se me bote en riba o touro como sempre. A ver a que me toca seguir. Pois os catalegos, que teñen unha vitoria. Estamos vendo a CTGC Teuretada, que se non me equivoco é unha xogadora. Non temos moitas. Focal, ánimo, a por eles. Líquidos a todos, non é que estea tomando partido, polo feito de ser curioso. Diría que os catalegos son bastante tácticos a hora de xogar. Buscan posicións, buscan parece que se anticipan o que pode facer a tormenta. O que pasa é que esta tormenta é moi difícil de que intentan subir os Willy Wonkas, pero está aí chovendo de todo. Esta tormenta é moi dura, vai rápida, non te deixa tempo casi para pensar e xa morreu. Polo tanto, xa temos finalistas. Temos por un lado os catalegos e por outro lado os platanitos. Xa temos a primeira ronda completa. Creo que vou pasar dese marcador que quería poñer aquí. Sinto as cousas ao principio. Ben, entón, vamos finalizar esta partida. Porque xa temos os primeiros finalistas.
os catalegos e os platanitos. A seguinte ronda, que empezará en poucos minutos, temos o trío Boot, que xogan con Aura, os Nubis, equipo número 2, os Nubis, que xogan co skin Nubi, o equipo número 3, os 23, que xogan ca skin de Ruby Sombra, o equipo número 4, Team de Predator, que xogan co skin de Predador, precisamente, e o grupo número 5, The Killers, que xogan co skin de Soleada. Vémonos nuns minutiños. Recordamos que do grupo A pasan a final os platanitos e os catalegos. Vou agora preparar as cousas para as partidas do grupo B, que empezarán a 5. Bueno, primeiro grupo feito, conseguimos en menos dunha hora, co cal, a ver se conseguimos que todas as partidas duren menos dunha hora para que vayan todas bastante a tempo. Entón, vamos agora as partidas do grupo B, como dixen, o trío Boot, os Nubis, os 23, Team de Predator e The Killers. En pouquiño tempo, en breve, vou empezar a chamar, así que estade preparados. Se algún non o chamo, porque ás veces os nomes que aparecen ou aparecen distintos aquí no meu equipo que no voso, se así, pois podes enviar petición para estar, vale? O mismo que fixemos con este primeiro. Bueno, xa vos explico cando entredes, que vai ser máis doado. Vou vos silenciar, eso sí, pero explico vos en cando entredes, mismo sistema. Eitas. Vou. Todas as partidas duren que máis dá? Ahora para que vayan todas as partidas. Miquel invita. Chegou. Hola, Tas, que tal? ¿Qué pasa?
Vou. Hola, invita a tu equipo, por favor. Ah, Eso amarillo tiene esa negra. Mira, los gatitos. Esa amarilla es esa negra. O quieres amarilla o negra. No puedo copiar esto. Hola, hola. Falta o equipo depredador. Non vexo a ninguén dese equipo. Non sei nada deles, non sei se van xogar, se non van xogar. Voulles dar un minutiño porque que non vexo absolutamente a ninguén na lista. Tampouco me avisaron de que non foran xogar. Entón, bueno, me dá un pouco de rabia porque hai xente que quedou fora. Pero bueno, lógicamente ten a súa vida e as bueno, ven, aquí hai un. ven. Hola, que tal? Non che vía, non sei se estás na miña lista de tal, pero non che estaba vendo. Invita por favor aos teus compañeiros. hola, Olita. Hola. Perfecto, pues creo que estades todos cos vosas skins, se non me equivoco. Entón, damos ya preparados. Quintas veces tarde un pouco, deixo contar 3, 6, 9, 12, 15, perfecto. Pues vamos alá. Ben, pois vamos alá. Segunda volta, segundo grupo. Grupo B. Crioboot, Nubis, 23, Team Depredador e The Killers. Ben, vamos facer como antes. Primeiro entrades, cambiadevos o vosso equipo. O Crioboot o equipo 1, os Nubis o equipo 2, os 23 o equipo 3, o Team Depredador o equipo 4 e o The Killers o grupo 5, vale? Unha vez que esteades dentro do grupo, expulsareivos para que vos podades reorganizar os vosos equipos polo chat de voz, vale? Recordade que no momento que un de vos consiga 2 victorias, debería abandonar o grupo porque así siguen o resto dos xogadores.
Todo mundo para dentro, ti tamén, veña, entra. Perfecto, por favor cambiadevos de equipo. Eu vou poñer no meu, que é o 50. Digos para o equipo 50 é un equipo especial porque é o único que pode entrar por esta porta. No momento que entro por esa porta, convírteme en observador da partida, vale? Podo facer cousas que os demais non podedes facer. Ben, vou empezar a expulsar vos os equipos antes de empezar a partida, vale? Vale. Vale, estades todos nos vosos equipos. A ver, que parece que hai alguén que marchou de creativo. Vale. Entón, estades todos listos, podemos empezar. Sí, non, sí. Alguén falta, si alguén falta que me avise rápidamente por Twitch. Ben, pois vamos alá, iniciamos partida. E todo o mundo a matarse. Empezamos, partidas do grupo B, entrade por aí, entrade, non importa por calquera deles. Adentro, entrade por calquera. Entrade por calquera, entrade sen medo, depredadores, entrade sen medo, non importa en cara. Sempre que estades no equipo correcto, non importa en cara. Eso pasa por non vir os ensaios. Eu son observador, hombre. Ben, temos aquí... Vamos a ver agora que teño que aprenderme equipos novos. Esta, se non me equivoco, é soleada, non? Sí, non? Por lo tanto, equipo de killers. No, non é soleada. Aquí están os nubis, o equipo dos nubis. Por aquí xa hai disparos. Que pasou aquí? Bueno, teño que aprender os equipos novos, ahora que xa controlaba os outros. Vale, temos aquí un nubis soliño, non sabemos que fai. Que está disparando a... ¿Quién? ¿A quién está disparando?
Non sabemos quen está aquí dentro. Pero antes que... É que de verdade son tan malo para as skins. Aquí xa hai un enfrontamento, están os depredadores. 3 depredadores. E aquí a xente mantuvo o nome de Anónimo. Aí hai que escoitar as instruccións porque depois pasan estas cousas. Vale, aquí houve enfrentamentos moi rápidos xa. Vemos que acaban de cargarse aí a un depredador, non sabemos se quedan máis. Sí, debe quedar algún porque están lanzando granadas. Si vos digo que non sei que equipo é este. Alguén me pode decir que equipo é este? Porque non coincide cas skins que eu tiña anotadas e non sei que variante é. Se alguén me pode decir, agradezo de verdade. Ben, temos aquí, a quen temos aquí? Aquí temos o equipo dos Nubis. Escoito máis granadiñas por ali. Aquí hai outro equipo, vale. Este sí, o equipo da soleada, vale. Entón estes son os The Killers. Agora sí, xa me sona máis. Pero sigo sin saber que skin é esta. Será Rubí Sombra? No, non é Rubí Sombra. Pero había unha Rubí Sombra. Ou será Aura? Non lo sei. Que skin é esta? Que alguén me diga que skin é esta, por favor. Para saber que equipo é. Onde está? Este equipo, que equipo é este? Decidimo, alguén que me escriba no chat. Temos o primeiro enfrentamento, acabanse de cargar. Sí, o equipo de Killers. Acabanse de cargar o equipo de Killers. Pero creo que se cargaron a Team Predator o de Killers. Pero non sei quen son estes. Son os 23. Son o Trío Boot, por favor que me diga alguén. Por favor. Bueno, vamos a seguir a ver cómo progresan. Vale, dime por aquí polo Twitch que o Trío Boot que iban xogar con Aura, ou non sei se esta é unha variante de Aura ou non. A verdade é que non o sei, e por eso andaba un pouco perdido. Dudaba se eran... No, de Soledad non é porque ten o pelo de cor. Onde ten o sombreiro. Bueno, pois... non pasa nada. Bueno, pois entón temos que a skin descoñecida para min o Trío Boot. E vamos ver onde se pecha a tormenta, pois contra o centro do Claponte. Aproveitan para subir a montañita. Atención que aquí están os Nubis, os 3 Nubis atacando o Trío Boot. Os Nubis e o Trío Boot aquí metidos, non sei se quedan máis equipos, pero creo que vou pasar a su objetivo, a ver se non me perdo este combate. ¡Oh! Vaya foguetazo que acabo de meter. Vaya foguetazo que acabo de meter. Vou recoger unha respameada para continuar vendo de forma subjetiva.
Vale, estou observando a Korosi. Un poquinho por aí. Aí, o problema de xogar por aquí é que as caídas son moi doadas de facer. É moi fácil caer daqui abaixo, pero bueno, tamén as parentes son inclinadas e dan pago para poder baixar deslizando se fizeste moito dano. Atención, que temos aquí un enfrontamento directo entre... Aparece outro equipo agora, me parece. Crossy atopas entre dous lumes. Non sei que equipo é o que está no sitio que queda, nesa construcción de aí, pero estánse cargando o do outro equipo. Atención que a tormenta agora desplázase non moito, bueno, bastante levadeiro. Hombre, para acabar de aparecer o equipo da Ruby Sombra. Este é de 2016, que é o equipo de os 23. Non os vin hasta agora na partida. Continuamos vendo en subxetivo o enfrontamento entre o trío Boot e os 23. Parece que xa só quedan estes dos xogadores. Pois aquí este terceiro componente do trío Boot é todo superviviente, porque mataron os seus compañeiros e parece que conseguiu quedar ata o final con Cenicienta. Bueno, quedaba máis de un. Acaban de ganar a primeira partida o Team One, dos que dous son anónimos. Por favor, hai que ler as instruccións das partidas. Ahora podo confirmar que XFX é do equipo do trío Boot. Mira que me troleades, acabades comigo. Vamos alá, segunda volta, segunda partida da segunda ronda, ou segunda ronda da segundo grupo, como queda chamalo. Eu, se teño que falar durante 4 horas seguidas, vou decir unha sarta de tonterías que han chegado a un punto, pero bueno, é o que hai. A próxima fichamos un comentarista mellor. De todas formas, estou pensando en que algún dos que xa foron eliminados, se quere entrar e comentar cando min, que me diga que se non di tacos, o deixo comentar un ratín, así que fai ilusión. Ben, temos aquí no altar o equipo das The Killers. Ui, e xa temos aquí un enfrontamento entre o trío Boot, que ganou a primeira volta, e xa se cargaron a unha. O trío Boot acaba de cargarse a unha dos Killers que andaba por aí perdido. Os outros dous están aquí abaixo, aquí non hai donde revivir. Mima liña que acaban de meter a distancia. Siguen coa cosa hacia este segundo. Pois van a por el, ou por ela. Van a por ela. E a por outra que está aquí tamén. E van sen compaixón. Aí, a ver. Segunda batida. Segundo dos Killers abatido. Queda, atención que aquí hai un depredador. Non sei se están cos compañeiros, pero un depredador hai. Non van a por todas, o trío Boot vai a por todas. É dicir, acaba de cargarse xa dos, acaba de empezar a partida. Non se empezou a pechar casi a primeira tormenta. E xa se acaban de cargar a... non sei se un trío, pero dous dun trío polo menos, sí. Ah, mira, aquí están os restos dos depredadores. E xa van a polo segundo.
Xa van a polo segundo. A ver, me parece que acaban de depredar a un depredador. Perdón por o chiste malo. Comentades por aquí que se son anónimos non poden gañar o premio. A ver, vexo os anónimos aquí, despois na outra pantalla non vexo que son, entón sei que son os xogadores que se apuntaron, así que non hai problema, pero é por facilidade porque ademais vado comentarse, vou vendo por aquí por abaixo a esquerda quen matou a quen, non me parece sempre anónimo, pero é máis que nada por facilidade miña. Pero non é maior problema por ir como anónimo, prefería que non, pero se non me facedes caso, que se vai facer? Ben, vamos a ver, por aquí hai xente. Temos aquí a esta xente característica de perruca rosa fucsia chillón. De Killer, no, de Killers no, perdón. Sí, temos un The Killer, quedounos un The Killer por aquí. Non digo nada, estou caladiño. Temos aquí a todo un supervivente. Ou unha supervivente. E que me falta por aquí? Faltame ainda un equipo por localizar. Ou dous equipos. Faltame por ver onde están os nubis. Aquí vexo algún. Este é... este é... Sí, aquí temos un nubi. Aquí temos outro nubi. E aquí temos, poño que o terceiro, porque non estarían activos. Efectivamente, temos aquí os tres nubis que se dirixen hacia... Ui, tengo a tormenta moi ao norte, non é habitual. Por aquí hai dispariños. Que pasou por aquí? Os nubes van progresar por aquí, por este val angosto entre dúas montañas, pola foz feroz, que chamei. Ben, é unha zona... Bueno, está ben para moverse, pero tengo perigo de que está entre dous fuegos, entre dúas montañas. E non tes a altura, claro. Aquí continúa The Killer tan tranquila, por ahora. Está disparándolle a quen? Pois os que mataron o resto do seu equipo, precisamente os Boots, o trío Boot. Vale, vanlle subir. No, de feito xa se subiron. Debe de baixar, non sei se... Perdime, non sei se mataron. Se baixou. Non sei que pasou. Non sei que foi da soleada que estaba aquí. Non sei se conseguiu fuxir do trío Boot ou se acabou sucumbindo. Ui. Aquí estánse deslizando hacia baixo, hombre, apareceron tamén aquí agora os 23. O trío Boot acaba de cargarse en 23, está aquí os nubis, digo, perdón. Os nubis, por un lado, o trío Boot polo outro, e quen queda aquí? Quen acaba de disparar desde aquí? Anda, que temos aquí escondida aínda. Temos os nubis, o trío Boot alá arriba. Aquí que está pasando, o trío Boot, atención que me parece que acaban de... Sí, xa batiron. Pois volvemos a repetir o enfrontamento entre os nubis e o trío Boot, así que vou pasar a visión subxectiva, a ver que me toca seguir agora. Estamos vendo a Belsey 599. Ahora podemos ver a Max, non podemos ver a Cross, que vimos antes, a Michael Resúa 11. Vale, solo podemos ver o tío dos nubis. Interesante.
pasando pelo tapete, que quedamos bastante tarde, pero ben, carai, acaba de pasar aquí todo un pouco. Ben, sei que quedan polo menos 2 nubes, pero non sei cantos nubes quedan. Sei que a tormenta está sendo demasiado rápida e me parece que vai a... Sí, acaban de morrer por a tormenta e pasaron a seguinte ronda xa con 2 vitorias o Trio Boot. Trio Boot, por favor, abandonad a partida. O Trio Boot está xa clasificado para a final. Por favor, Trio Boot, abandona a partida. Trio Boot, se me oídes, abandona a partida, por favor. Trio Boot. Nada, vendo por Twitch, si que era o tema. Trio Boot, que alguén os avise se alguén coñece a alguén que teña que abandonar a partida. A ver, o trío... Vou cambiar, a ver se podo cambiar de... Porque non teño ninguén no chat de voz, non me vale isto. Que alguén lle diga ao Trio Boot que teñen que abandonar a partida. Dame moita rabia que non escoitedes ou non leades as instruccións porque foron moi claras. Por favor, Trio Boot, abandonad a partida. Por favor, abandonad a partida. Non sei como decírvolo. Trio Boot, abandonada a partida, xa está desclasificados para a final. Porque se non abandonas a partida e segues ganando partidas, isto pode se eternizar, porque temos que facilitar que o resto ganen dúas. Vou ter que parar a partida, sentindo moito, e decirlle ao Trio Boot que abandone. Porque... Ben, ahora sí, ben, gracias. O Trio Boot abandonou partida. Por favor, hai que ler as normas, É dicir, eu xa sei que... Pero que complica moito as cousas non ler as normas das partidas, porque despois ocorren estas cousas, vale? Eu creo que vos las enviei a todos. Bueno, vamos a continuar. Seguimos coa partida. Temos por aquí progresando os 23, ainda que só son 3. Prometería non facer máis chistes malos, pero non creo que sexa capaz. Son moitas horas falando solo, é moi aburrido. Se non digo tonterías, non... Ben, temos aquí o equipo dos depredadores. Por aquí teñamos algún equipo. Bueno, esta partida, disculpade, pero estaba intentando que me escoitasen os do... Non vos insultedes por Twitch, home, non fai falta. De verdade, non vos insultedes por Twitch, que as cousas teñen solución sempre. Ben, temos aquí arriba aos killers. Fáltame por atopar os nubis. Por aquí pasou alguén, non sei se foron eles.
Vexo aquí alguén solitario. Vale, estes son os nubis que eran os que me faltaban. Andan por aquí a pescar muxos. É dicir, quería poñer pozas de pescar, pero neste mapa non me deixo por algún motivo. Tiño xa feito, quería meter algo novo que apareceu en creativo. E non... Non me deixou poñelo. Non sei se é cousa do mapa ou algo que estou facendo, pero quería poñer así en sitios. Epa, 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 epa. Atención que aquí o depredador está esperando un nubi. Dous nubis, un depredador arriba e dous abaixo. Nubis contra depredadores. Serán os nubis depredados. Parece que os nubis se acaban de cargar os depredadores. Os depredadores están fora desta partida. Continuamos, temos por aquí, a quen temos aquí? As oleadas de killers. Cogiendo posesión desta zona da praia. Vaise pechar de novo a tormenta na praia, é bastante habitual, Unha das... Cando non vai a Cochinchina, pois adoita pechar por aquí, pola zona da praia. Ben, chegase aquí outro enfrontamento entre os nubis e os 23. Me parece que non quedan máis, pois creo que vou pasar a visión subxectiva. Vou esperar un pouquiño. Ah, no, que temos tres equipos, claro. Temos aquí os The Killers. Oi? Aquí teñemos, atención, que se derrima por aquí. 1, 2, 23. Que ten en riba nada máis e nada menos que a 3 The Killers. Non sei se o viron, se non sei se está aí escondido. Ui, ui, ui. Ostras. Acaballe de dar desde abaixo. Bueno, acabanse de cargar o dos 23 que quedaban, que mete un pouco a traición de mala leche ao killer este, que se estaba enfrontando tranquilamente aos nubis e aparece aquí por detrás. A tormenta non vai beneficiar neste caso 23, nadiña de nada. E xa está. Acaban de ganar a súa primeira partida os nubis. Recordemos que están clasificados xa o trío Boot e agora temos os nubis cun punto. Con outra vitoria máis pasarían á seguinte fase. E que se en vez de pelotiña pequena esta forma nun árbore deses gigantes, iba a ser moi divertido verme voar por aí. Non o vou facer. Ben, depredadores caendo no mercado mergullado, se non me equivoco. Efectivamente. Ui, acaban de disparar por aí xa. Non, están picando. Outro depredadores caen no mercado mergullado. Aquí no Peirento temos as The Killers. Aquí no embarcadoiro... ¿Embarcadoiro que?
estomballado. Temos os 23. E faltanme os nubis que non sei onde están, pero se foron ponda antes. Cando vin por ali. Ui, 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 temos disparos. Temos enfrontamentos aquí xa. Entre quen? Pois sí, entre os depredadores e os nubis. Depredadores contra nubis xa, nada máis chegar. Estou a empezar rápido. Un nubi tirado, non, un depredador tirado. 3 nubis aquí, un depredador tirado. Non vou decir nada, pero... Veña. Estás vendo o mismo que a mí? Sí, está vendo. O segundo depredador tumbado. Atención porque van a extorsionar. Que extorsionaron, non? Sí que extorsionaron. E vai o depredador xa a suicidarse pouco menos. Contra 3 nubis, pouco podes facer. Sobre todo se estaba extorsionado. Supoño que extorsionaron, non parece un velo. Bueno, pois os nubis xa se acaban de cargar os depredadores. Pois teníamos localizados aquí os... Subiron xa? Sí, parece que subiron. Efectivamente. The Killers que chegan ao altar. Non é que vayan casar, é o altar articulado. Tiñamos por aquí os 23 que siguen por aquí. Están facendo a copia de material. Hola. Sí, que me disparou. Hola. Perdón polo susto. Ben, nubis por aquí, se non se moveron. Ui, parece que si se moveron. Nubis están indo hacia a Fortín. Tiñamos alá lonxe os 23 e aquí arriba subindo, collendo altura, porque ademais carregues en zona a The Killers. The Killers que teño que dicir que lles costou traballo dar con nome, creo que cambiaron 2 veces. Bueno, están aquí a moita distancia, moitísima distancia, os nubis e os Killers. Un xa baixo de todo na praia, outro xa arriba de todo no monte. E mentras tanto, ainda non temos rastro por esta zona dos 23 que poderían aproveitarse da situación. En moita distancia, a ver, vese a xente desde ali arriba, podes ver a xente que está na praia, pero dargues non é tan tondoado. Igual é unha bala, pero tantas... Mira que boa técnica para coller... Bueno, pois tocou unha sniper. Premio o caballero. Vamos ver agora desa perspectiva. Creo que están lanzando algunha granadiña, a ver se cola. Anda, mira, aí veñen voando. Os 23 desplázanse voando, pasan por riba dos nubis, toman posición cerca da zona, que por certo carga prácticamente todo no mar. E atención porque os nubis van a por este 23. Non sei se veu só, non sei se estaban o resto con el, eu só non vin a el, non vin a máis e acaban de liquidalo. Mentras tanto, intenten aproveitar a situación de Killers. Non sei que pasou o resto dos nubis, ou dos 23. Só vin vir a un voando. Non sei exactamente que pretendía, non sei que foi dos compañeiros.
Vai ter que estar máis atento ao marcador de... pero sempre me esquezo. Ben, Nubis contra... Quen ven por aquí, quen ven por aquí. Hombre, aquí están outro dos 23, que non sei moi ben a que andaba tampouco. Como se dispersaran os 23, o terceiro está aquí, pero un veu primeiro, o outro veu por este lado, outro veu por alá, moi separados e acaban sendo liquidados polos Nubis. Vou cambiar a visión subjetiva para ver o enfrentamento final entre The Killers e os Nubis. Porque isto parece que está interesante. Estamos vendo a ver, vamos ver agora o terceiro dos Nubis, sempre me manda os Nubis. Primeiro vimos a Crossy, na segunda Bell, vamos ver agora o terceiro 11. Sniper remata con rifle pesado. Me parece que queda, ainda está vivo, non sei se está vivo, no, xa está rematado. Creo que queda só dos de Killers. Creo que só queda un dos de Killers, que se acaba de cargar a un dos Nubis. Atención que queda un de Killer e dous Nubis, se non me equivoco. Se non me equivoco queda un de... perdón, un de Killer e quedaba. E os Nubis acaban de pasar a final. Polo tanto, 2 vitorias para o trío Boot, 2 vitorias para os Nubis. Quedan fora os 23 Team Depredador e The Killers. Estuvo bastante... bueno, rápidas estas partidas. Só fixeron falta 4 e xa temos 2 finalistas máis, Trío Boot e os Nubis. Pois nada, con isto, se son capaz de mover o rato, maldita sea. Pois mira que ben, como a próxima partida é a 6, danos tempo a todos de merendar, a mí polo menos. Pois sí, vou aproveitarlo para facer unha pausa de 15 minutiños, que dá tempo, vale? Para facer as partidas do equipo C, vou no poñer aquí para que vexades. Aí está. Partidas do grupo C, temos os 5 que van xogar ca skin de Neotécnica. No equipo 2 temos a Evil Dragon, que van xogar ca skin de Jules. Por favor, xogade ca skins que tedes aí, se non matadesme. Na seguinte ronda tedes a Three Assassins, que van xogar ca skin de Icono de Módena. No equipo 4 van xogar os 3 Calvos, que van xogar ca skin do Axente Jones. E no equipo 5 vai xogar a Santa Compaña co a skin de Rubí. Por favor, usades as skins, por favor, poñede quitado anónimo, vale? Por aquí piden sanción para os Trío Boot, pero non, a xente ten que trátase pasalo ben e xogar, entón non vou a xa está, ganaron ben, pero por favor led as normas, vale? Entón, vou facer un descanso de 15 minutiños e ás menos 5, ás 6 menos 5 empezo a chamar a xente, así empezar a xogar ás 6, vale? Vémonos dentro dun rotiño. Hasta agora. Unha cousa. A ver, entre todos os equipos que quedaron eliminados hoxe, solo entre os equipos que quedaron eliminados, entre todos eses xogadores, os dos equipos que quedaron eliminados, vou sortear un pase de batalla, vale? Así de sorpresa. Entón, entre os equipos que quedaron eliminados, entre os xogadores dos equipos que quedaron eliminados, vou sortear un pase de batalla. Que non fago hoxe a
Se non fago hoxe a última hora, fago o próximo día ou no medio de semana ou tal. Vai haber tanto como sempre.
Ahora sí, non? Moi ben, levo media hora falando. Estaba facendo publicidade de Rod e de Xacolibro e con micrófono muteado. Moi ben por mí. Grazas, Hastarli, por avisar. Estaba dicindo, pasa que ahora xa vou mal tempo. Moi resumido. Ramón Escartubío, cando é unha farola que estaba fundida funciona outra vez, son eles, vale? Instalacións eléctricas e ahora se despois xa, non? Instalacións eléctricas e despois atender electrodomésticos, teñen absolutamente de todo para a casa, lavadoras, secadoras, máquinas de afeitar, cortadoras de pelo, absolutamente de todo, videoconsolas, xogos, vamos, non hai nada que non teñen. De Xacolibro é a versión virtual de estar co Xacobiño de asados. Sabedes que os almacenes Jarros de Londres son moi coñecidos porque dis que teñen de todo, pero que no estanco Xacobiño Valentina tamén se consigue de todo, que queres un elefante? Consíguecho tamén, te juro. Entón, Xacolibro decía que a tenda online na que teñen, aparte destes maravillosos funcos, mangas de todo tipo. Mira, eu xa sei que Amazon marcou Twitch de Amazon e Amazon marcou camiño, pero mira, 10 Bezos xa foi espacio, vale? Agora comprade Xacolibro, non pidades Amazon, pedide Xacolibro, pedide os libros, pedide os cómics, pedide os funcos, pedide os videoxogos, porque vos mandan a casa tamén un par de días, non son tan rápidos como Amazon, pero casi, e a ver se conseguimos que ahora que cando se xubile Paco tamén vai espacio, vale? Pois a ver se xuntamos para... Sí, no, spam no, chámase publicidade de patrocinadores, non é spam, vale? Moi ben, estou contestando comentarios por aí. Bueno, pois vamos ca cuarta volta. Vou empezar a invitar os equipos do grupo C, que son os 5, Evil Dragon, os 5, Evil Dragon, Three Assassins, os Tres Calvos e a Santa Compañía. Pois empezo co proceso de invitación, sempre un pouco pesado. Vamos a ver, temos por aquí a... Ai, non me metedes vos invitacións porque senón despois non vos atopo, vale? Temos... Esto sí, así mellor. Vale, eu invito a ti o resto do equipo xa. Que tal estás? Boas. ¿Qué pasó con el que te dijo que te amaba? Hola. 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 Sí, bueno. Espera que me tú. Que eso non? Yago. Vale, a ver que máis. Temos por aquí. Vale. Hola. Que tal estás? Moi ben. Ahora que merendín. Vale, a ver, faltame por aquí. Teño o equipo... Teño os equipos que me falta, vale. Uy, acaba de marchar alguén. No. Vale, non te igual. Vale, faltame entón Link Carvaxales. Onde estás? Aquí. A ver, do grupo dos 5 teño alguén por aquí. Alguén do grupo dos 5? No. Con este. Por favor, Link invita ao resto do grupo. Vale. Necesito... Hola, Taz. Hola.
Que mira le putra. A ver, faltame o equipo do 5, que non sei se teño alguén por aquí. De feito, cambiaron de hora porque non lles viña ben as 7, pero non os vexo aquí as Chilvatore Junior JR7. No, Junior non sei se Junior ou JR7. Bueno, Chilvatore, César Creo e Samoedo Hugo. Pois eu non vexo a ninguén por aquí. Así que, por favor, mandádeme vos a invitación, porque non sei quen sodes. A ver, vamos ver se localizo a esta xente que falta. Vale, pois eu non vexo que aparece o equipo, non vexo aquí a ninguén do equipo do 5. Non sei se que non poden. Non teño nin peticións de amistades, non teño nada. Vou vos dar uns minutiños máis porque, bueno, a ver, última chamada para o equipo dos 5. Son Chilvatore, César Creo e a Samoedo Hugo. A ver. ¿Quién está aquí? Que me chama. A ver. Mierda. Acabo de confundirme. Unirse. Hola. Sí, confundime. Delle botón, dime a vos. Quen sodes vos? Sodes o equipo dos 5? No. Vale. Vale. Pois, perdoade. Delle unirme sin querer. Hala. Para fora. Bueno. Pois. A volver a empezar. Ai, mima. Vamos a ver. Aí está. Bueno, perdoade que me fui a outro equipo e pensei que me estaban... Bueno, pois se non aparece ninguén do equipo dos 5, vou iniciar a partida. Non sigo sin ver a ninguén na lista de amigos que se chame parecido a... Nada. Non vexo ningún. Bueno, pois vamos a empezar a partida. Gracias por facerme líder. Moitas gracias. Vamos alá. Empezamos a partida. Sinto moito polo equipo dos 5. Sinto tamén polos que quedaron fora.
E vamos coa partida do grupo C. No grupo C temos os 5 que van ca skin de Neotécnica. Non temos, perdón. Temos Evil Dragon que van ca skin de Jules. Temos a 3 Assassins que van ca skin Icono de Módena. Temos os 3 Calvos que van ca skin do Axente Jones. E temos a Santa Compaña que vai coa skin de Ruby. Que 2 equipos ganarán esta ronda? Pasarán a final deste grupo. Non me digas que non temos a miña illa. Non temos a miña illa. Xente, temos un problema. Teño que iniciar un creativo novo porque non está a miña illa. Vou chorar. Cando as cousas saen mal, dá ganas de chorar. Porque non teño a miña illa. Pero espera. Teño unha idea. Fora. Fora. A ver se así consigo que aparece a miña illa. Pois sigo sin terilla. Pois vou ter que sair de creativo, volver a crear un servidor novo e crearla de novo. Sinto moito outra vez. Iso logo hoxe non é. Tantas cousas non saen. A ver. Aquí empezan a caer. Vamos a ver se aparece por aquí. Ainda non. Ainda non. Se non tamén o podo facer iniciala desde a central. Que ahora permite tamén eso. Bueno, cousas que pasan. Nada que non teña solución tampouco. Ben, vamos alá. Estou solo, me parece, polo tanto vamos a vou entrar primeiro en creativo e despois en Bitros. Bueno, primeiro fallo de hoxe. Non podía ser, todo ben. E vamos a volver a invitar. Vou invitar solo un de cada equipo. Vale, aquí temos a un. Vale, ahora por lo menos sí que teño illa. Hombre, aparece... Ah, no. Sí, sí, no, sí. No, vale. Ben, está entrando a xente. Temos aquí un equipo.
Temos aí a outro. E temos aquí a parte de outro. A ver, temos aquí... temos os mixtos. A ver, que se unan tamén. Vale, mixtos, Urgo, Guerra. Vale, temos a... os equipos, temos a Santa Compaña, que é skin de Rubí, temos a... os tres calvos, que é skin do Xente Yonsi, están aquí, os tres, 1, 2, 3, sí. Temos 3 de Evil Dragon, e temos os 3 Assassins que... Vale, perfecto, ahora deberíamos estar todos. Pois nada, pa dentro. Estades todos? Sí, sí, pa dentro, veña. Ben, cambiadevos os equipos. O equipo 2, Evil Dragon. O equipo 3, 3 Assassins. O equipo 4, os 3 calvos. E equipo 5, Santa Compaña. Cambiadevos os equipos, por favor, de forma manual. Cambiad os equipos de forma manual. Cambiad os equipos de forma manual. Equipo 2, Evil Dragon, Jules. Equipo 3, 3 Assassins co Incoro de Módena. O equipo 4, os 3 calvos co Axente Jones. E o equipo 5, Santa Compaña con Rubí. Empezo a expulsarvos, non vos preocupedes. É normal. Bueno, ao final, a partir de que podíamos empezar antes, polos imprevistos, acaba sendo a que máis tarde empeza. Agora poder reorganizar vos novos propios equipos. Moi ben. Pois, xente, vamos a empezar. Poñevos no equipo que vos corresponde. Reorganizadevos se queredes. Quedan 2. Perfecto, perfecto. Moi ben, pois vamos alá. 3, 2, 1. Empeza a partida. Partidas do grupo C. Partidas do grupo C. Aquí morreu xente. Por que morreu xente? Que pasou aquí? A ver, creo que aquí houve un problema. A ver, vou finalizar partida. Vamos a ver, que pasou aquí? Que pasou aquí que nada máis empezar morreu xente. Xente marchou. Que foi? Cal foi o problema? A ver, contádenos. Contádenos que pasou, contádeme que pasou aquí. Que houve un problema co ella. Estades todos. Tedes que entrar aquí. Aquí tedes que entrar. Non viñades por atrás, senón morredes nada máis aparecer. Vale? Cando empeza a partida, entrade aquí. Estades todos dentro. Falta alguén. Falta vos alguén no equipo. Ples por aí. Ples por aí. A ver, quen volveu a sala? Non sei que estades facendo, pero como non vos poñades, non fagades ben as cousas, non imos poder empezar a xogar. A ver. O equipo dos tres
calvos. Só vexo a un de vos. Onde están o resto? Vexo a dous. Por favor, a Santa Compañía, deixa de matar o resto da xente, que quero comprobar que está todo. Anda, por favor. Ben, estades todos dentro agora, ou se agora non está alguén, eu sinto moito. Eu teño que dar que pa diante. Vale. Ben, vamos alá. Ai, ahora casco a isla. Vale. Ide todos para diante. Que ninguén veña aquí atrás. Todos para diante. Calquera porta, tanto ten, non importa, son indiferentes. Por aí, por ali, por ali, por ali, por alá, por alá. En pase, vai por dar. Veña, vai, puxa, puxa. Aí, hombre, aí. Entra, entra, entra. Te sumando revirado. Que calvo, digo porque o equipo de es calvo. Que calvo. Bueno, vamos alá. A aprenderme novos nomes, por lo menos un solo 4 equipos. O equipo dos calvos acaba de aterrar aquí. Que temos aquí a un calvo e temos xusto ao lado a un da Santa Compañía. Me parece que un calvo fora xa. Temos un calvo xa eliminado. Temos aquí a dous da Santa Compañía. E aquí o terceiro da Santa Compañía. Parece que colleron esta zona para eles. A tormenta vai ser pechar na zona montañosa. Vamos a ver que máis temos por aquí. Por aquí non hai ninguén, por aquí sí. Aquí temos este equipo que é Bill Dragon, se non me equivoco, con Jules. Aquí no barquiño parece que non temos a ninguén. Aquí parece que tampouco. Bueno, atopamos a un calvo perdido por aí que xa morreu. Non sei que foi do resto. Vamos a seguir buscando. Ben, aquí hai un enfrontamento. Me parece que a Santa Compañía está se enfrentando a quen? Vaya, os Three Assassins, que van con esta skin tan chula de Ferrari. Chega o terceiro dos Three Assassins. Aí que vai a Santa Compañía. Non houve... Ui, quen dispara desde lonxe. Están aquí a ver se cae algo o equipo de Bill Dragon. Me parece que este... Ala, ajo con él. Va a extorsionar. Sí. Extorsionando. Vale. Uy, alguén acaba de tumbar a un do equipo de... Alguén, un do equipo do... Joder, acordando o nome dos equipos. Un do equipo do Three Assassins tumbou a un da Santa Compañía, pero despois foron tumbados dous por Alpha Hawk. E pareceme que ao final nesta partida do equipo dos Three Assassins. Agora temos aquí a Bill Dragon atendendo o que fai a Santa Compañía con Sniper na man. Ben, a forma de sin cubrirse, eso sí, pero co Sniper na man. Gústame o envoltorio, moi chamativo, parece arcoiris, chulo. Ben, entón, os Evil Dragon están aquí na zona do altar, mentres a Santa Compañía progresa desde o mercado mergullado ao fortín formidable. Non sei se queda algún calvo.
pero non vexo rastro deles por ningún lado. Por lo tanto, parece que o enfrentamento vai ser entre a Santa Compaña e o Evil Dragon. Bueno, parece que esta partida vai ser bastante rápida. Aquí hai... Vou pasar xa modo subxetivo porque non queda máis xente. Non fa falta facer comentarios, que isto comentase solo. Quen queda? Porque queda alguén do equipo de Evil Dragon. Non podo cambiar de xogador. Pois queda un xogador por aí. A parte dos tres da Santa Compaña ten que quedar un xogador que non sabemos quen é ni onde está, ni siquiera sei de que equipo é. Non sei se do Evil Dragon, pero quen sexa está ben agochado. Non se pecha a tormenta. Alá abaixo. Vale, parece que dispararon a alguén. Dispararon, sí, parece que hai alguén que non é do equipo. Debe ser un calvo, porque si non me explico. Sí, hai alguén. Sí, non, sí. Ah, non, pues estaba aquí. Efectivamente era un calvo. Era un calvo que se escondeu aí. Moi ben, a ver, parece que nun equipo 1, 2, 3, 4. Non, están completos os equipos. Decían aquí que alguén non vía nada, pero bueno, aí non que podo facer nada. Vale, primeira vitoria para a Santa Compaña. Se vos digo a verdade, esperábamos. Non é por tomar partido, pero empeza a segundo combate. Xa se dispersa a xente por aí. Santa Compaña vemos por aquí. Estes deben ser os nubis. Perdón, os nubis non, perdón. Os calvos nubis. Por aí anda a cousa, non? Sí, efectivamente son os calvos que caen nesta zona. Santa Compaña por aquí. E aquí temos, igual que antes, pode ser. Efectivamente, parece que da mesma forma que antes. Temos aquí... Sí, a Evil Dragon. E faltanos entón, faltame por localizar os Three Assassins. Ui, que pasou aquí? Aquí hai un Santa Compaña que está disparando alá ao quinto pino a un dos calvos. Vamos, pero o quinto pino... ¡Hombre! Alguén colleu a lancha. Moi ben, alegro. Moi ben, calvos. Oh, oh. Un calvo menos. Granadiñas. E outro calvo menos. Pois xa non quedan calvos. Unha vez máis, a Santa Compaña meréndase os calvos. Non sei se van coller a lancha. Sí, non, sí, parece que non.
Non queren facer ruido, queren pasar desapercibidos. Moi intelixente. Vale. Pois vamos ver que fan o resto. Os tres calvos dominan aquela zona. Perdón. A Santa Compaña domina aquela zona. Teñen problema cos nomes. E por aquí temos o Evil Dragon. Faltame por localizar. Hombre, aquí os están. Mira, os que me faltaban, pode ser, sí. Efectivamente, sí que son os que me faltaban. Aquí están. Vou saudar aquí. Vale, saudado está. A ver que se moven aquí os... Ui, enfrentamento xa entre os... a Santa Compaña e os... Evil Dragon. Ollo aí. Moita xente tumbada aquí. Moita xente tumbada. Parece que acaba de revivir un dos Evil Dragon os seus dous compañeiros. Non sabemos que do resto da Santa Compaña. Non sabemos se cae un, se caeron máis. Cantos caeron da Santa Compaña? Sabémolo, si, non? Pero acaba de revivir un Evil Dragon os dous compañeiros. Moi ben. Isto ponse interesante. Non sei a verdade se queda de máis da Santa Compaña. Sempre me... pois si, parece que si. Porque non dispararía, claro. Aquí, efectivamente. Temos aquí dous da Santa Compaña, polo menos. Creo que un o remataron dentro. Pois a Santa Compaña acaba de recibir un duro golpe perdendo un dos componentes. Pero ahora están acorralados porque se están entrando con todo. E acabanse de cargar. Me parece que os tres. Acabanse de cargar os tres. Bueno, pois a Santa Compaña perderon un compañeiro, pero digamos que reagrupáronse, retiráronse temporalmente, reagrupáronse mentres un dos Evil Dragon revivía os compañeiros. Pero atención que ahora chegan aquí con todo. Aproveitarse da situación, lóxicamente. Os Three Assassins. Entón temos os Assassins arriba. Que situación tan dramática. Dous Santa Compaña contra tres Assassins. Pode pasar de todo. Os Assassins xa deron volta a unha situación a un principio complicada. Aquí está xa o enfrentamento aberto. Cuidado aí. Estánse enfocando nun dos Assassins sen ver que estaban os outros dous cerca. Ahora, un arremollo. Outro que cae tamén. Aquí un Assassin, un Santa Compaña acorralado. Chega outro Santa Compaña rescate. Teñen un tumbado. Tumbaron a un. Quedan 2 e 2. Vamos cambiar de modo rapidamente para non perderme. Tumbaron o outro. E xa está. Ganaron a súa segunda partida Santa Compaña, o cal quedan clasificados para a final. Recordemos que algúns destes xogadores foron os gañadores do turno de proba. E agora vou pedir que abandonen o grupo, a ver se es costa tanto traballo como os outros. E continúan xogando tres equipos dos que o primeiro que gane 2 partidas vai pasar a final.
Quedan 3 equipos. Recordemos Evil Dragon, os Assassins e os 3 calvos. Dos que aínda ningún ten unha vitoria. A Santa Compañía foi expeditiva. Temos por aquí, nesta zona de... como se chamaba? Outeiros ostentosos. Temos os Assassins. Temos no Fortín Formidable os Dragons, Evil Dragons, vou abreviar con Dragons, a ver se me acordo mellor. E por algún lado tenemos tamén os Calvos, a ver se se viñeron acerca de onde estaban antes. Efectivamente, e temos aquí os Calvos. Vamos a saudar. Eu non sei se os calvos están recollendo material e dando un baño. Un refrescante baño nestas augas tropicais. Bueno, non sei se son tropicais, pero... sí, se un mapa pirata deben ser aguas tropicais, ¿no? Tipinais. Por lo menos caribeños. Ben, vamos a seguir vendo que fan por aquí. ¡Epa! Temos disparos por aquí. Alguén está no barco pirata. Son, se non me equivoco, os Assassins. E por onde andan os dragóns están no Fortín. ¿Sí? Pode ser? Sí, efectivamente. Os Evil Dragons no Fortín. Formidable. E os 3 Assassins entre os outeiros ostentosos e a nao, como non, esta, o barco morbido. A nova negada era unha que había ali, pero saquei na porque había moita memoria un barco chegaba. Ben, aquí os 3 dragóns na mesma plataforma. Eu cando vexo así a xente dame ganas de soltar un pepinazo. Ir así en modo sneaky por detrás e soltar un pepinazo que fique después. Parece que desisten por agora de ir a por eles. Supoño que esperan a que teñan que subir, porque non lles vai quedar outra. Mentras eles siguen aquí no barco luteando, pero vanse ter que mover porque ven a tormenta. Pois están se movendo, non se están por agora impedindo os dragóns. Entón aproveitan agora para achegarse á zona. Bueno, pois os dragóns parece que os deixaron aproximarse, non sei onde foron dar. A ver se se topo agora. Aquí están, vale, viñeron ao mercado mergullado. Pois os dragóns decidiron deixar de facer presión sobre os assassins e decidiron viñerse a tomar posición desta zona da praia. E atopáronse cos nubis, é posible, sí, efectivamente. Temos agora os nubis e os dragóns. Nubis e dragóns. Bueno, pois parece que os dragóns acaban de cargarse os 3. Chamei nos nubis outra vez, perdón. Os calvos, que os calvos nubis
Non ve que... Pero os nubes clasificaronse para a final. Os calvos non, por ahora, polo menos. Ben, os dragóns toman posición na praia. O que pasa é que a tormenta vai se pechar máis adiante. Vamos ver se atopamos os assassins. Assassins están? Non están? Morreron? Non morreron en absoluto. Por aquí andan. Ahora si xa os viron, empeza o combate unha vez máis entre os dragons e os assassins. Desta vez sin que interfira a Santa Compañía. Un destes dos equipos vai levar o primeiro punto dos dos que fan falta para clasificarse para a final. Atención que ven a tormenta, empeza a pechar. Empezan a haber escaladas por aí. Primeiro enfrentamento que ganará. Ui, chegan dous, vale. Vamos pasar a modo subjetivo. Queda, se non me equivoco, un só, vamos ver ao assassin que queda, que me parece que é o único que queda, porque os seus compañeros xa caeron. Está complicada a cousa. Ah, vaya. Pois non, confundime totalmente. Vino exactamente ao revés. Acaban de levar un punto os Three Assassins. Primeira vitoria dos Three Assassins. En verdad que me pareceu ver o contrario. Pensei que eran os Evil Dragons os que mataran a dos Assassins. Sí, señor. Pois nada, primeiro punto por Three Assassins. Se levan outro, pasan a final. O equipo que queira ir a final na súa vez vais ter que esperar e facer dúas victorias sin que faga ninguna os Three Assassins. Moi boa partida, sí señor. Disculpade que este comentarista se despiste máis que... Pero bueno. Ben, temos aquí os dragóns. Temos aquí os assassins. A verdade é que caen moi cerca. Non sei como non se enfrontaron antes. Bueno, si, sí, enfrontáronse no barco, pero a verdade, recordades que estaban os assassins no... A verdade que está de agua. Aí. Estaban os assassins aquí no barco, estaban os dragóns aquí no fortín. Estaban evitando que... Podían evitar que saíran do barco, podían estar encerrados todo o tempo se que chegara a tormenta, pero decidiron moverse ao mercado e deixaros estar. Non sei se foi unha boa ou mala decisión, porque ao final acabaron ganando a partidos Three Assassins. Vale, como non, empezan como antes a darse algúns disparos de, eu diría, de advertencia. En unha destas Margen vai e perde un ollo. Desde os ángulos disparando e os dragóns. Oh, esquipazo que acabo de levar. Que ni se cubre. Pero non o ven desde aquí, non o ven, vale. Ui, atención que veñen detrás del.
Atacan os dragóns. Os dragóns atacan. Ataca aquí un dragón a dos assassins. Mentras o outro desde longe acaba de dar. Oh, acaba de matarlo. Este dragón acaba de matar a un assassin. Non sei os compañeros onde están, parece que non veñen a por él. Pero ao mesmo tempo acabo de ver que acaban de matar aquí este outro. Efectivamente, este dragón acaba de matar. E acaban de eliminar o terceiro dos dragóns, é posible. É posible que caeran os tres. Pareceume que sí. Pois, atención, porque os 3 assassins quedanlle os 3 calvos para pasar a seguinte a fase final. Non sei cantos assassins quedan. Vexo un. Non sei se queda máis de un. Pero vamos ver por onde andamos. Pois igual solo queda un. A ver. Quedan 5 xogadores comigo, co cal quedan 4. Pois deben quedar os 3 calvos e máis un soasas. Sí, señor. Pois vamos a dar ánimos. Veña, ánimo. Quedas ti solo contra 3. A ver que tal sea isto. Aquí veñen os calvos. Polo menos un deles. Temos un calvo, un assassin. Non sei que fixeron os calvos a partir de darse un chapuzón. Pero agora ven nadando por aquí. Ahora empeza a dispararlle. Só hai un calvo e un assassin aquí á vista. Non sei que foi do resto dos calvos. Vou pasar a modo subxetivo porque non teño moi claro. Xa morreu, no, ainda quedan. Teñen que quedar máis calvos. Pois sí, efectivamente aquí temos un calvo que non se está movendo. Alguén me pode explicar que pasa aquí? Porque este calvo está tan calvo. Pero hai outro compañeiro que sí se está movendo. Pois non podo ver nada desde aquí. Bueno, pero polo visto, sí, os calvos acaban de conseguir un punto. Os 3 calvos acaban de conseguir unha victoria, co cal 3 assassins unha victoria, os calvos outra e Evil Dragon por agora ninguna. Que emocionante está isto. Que emocionante está isto. Ben, vamos a invitar a un comentarista que quería falar. A ver se entra na partida. Temos aquí a un calvo parado. Temos os dragóns aquí no Fortín Formidable. E temos... Onde temos os assassins? Onde temos os assassins? Pois, que rama me dá terme perdido como o calvo matou a un dos assassins. Aquí temos outro calvo. Un calvo lá arriba, outro aquí, pero hai un calvo de observando sempre. Non sei. Non sei moi ben por qué.
A ver, non sei. Hola, que tal? Hola, hola. Hola, Hastarli, hola. Hastarli, non che oio. Agora sí. Hastarli, hola. Hola. Hola, Hola, estamos hola. aquí con nos Hastarli, que é do equipo dos Platanitos, que se clasificou para a fase final. Estaba dicindo que isto está interesante, porque están os tres calvos e os 3 assassins cunha vitoria, e o Ibelrango con ningunha. Non puden ver como un dos tres calvos mataba o último dos assassins, pero estaba en modo subxetivo, non sei por qué aquí en riba desta montaña hai sempre un calvo que está aí parado e non entendo moi ben por qué. Que estás vendo exactamente agora? Non sei se estás dentro Ahora estou aquí na central con Uniraiza. Vale. A ver se ves que polo que sexa apareces no equipo 1, porque non te vas poder cambiar, naso, es que matarte e xa sigues observando. Estou observando a que está FK. Tamén, non pasou a min antes no final da partida. Pero déixame cambiar. Que tal o mapa? Está complicado? Está entretenido, aparte que dá... Non é que solo ganen os mellores. Hai posibilidade para todos. Bueno, acabamos de ver agora nesta partida interior como un dos calvos, un solo, pois vale que é certo que dos assassins solo quedaba un, pero mentras este aquí pues, sigue observando, de verdad que non me explico como hai un calvo aquí arriba observando todo o tempo, pois estaba cargouse o último dos assassins que ganara a partida anterior. Entón, eu que diste que as cousas poden sair sempre ao revés do que se pensa, nese caso. Sí. Así. Bueno, pois temos aquí arriba na ponte bueno, eu sabes que vai con retraso que digo, non sei se estás vendo por Twitch, vale ver con bastante retraso, pero bueno, non sei se xa uniste a partida, se non. Sí, decíame que estabas vendo estou dentro, estou vendo. que estabas vendo o calvo que está ali vale. De feito, ahora os Evil Dragon estaban apuntando aos Assassin. Ben, pois vexo un Evil Dragon por aquí abaixo, vexo por aquí disparándolle a un dos assassins, pero os ves moi separados, non? Están aquí un assassin, os Assassin están moi separados. Non sei se unha estrategia, non, ahora están xuntos, están aquí xuntos no mercado mergullado. Aquí a ver que era un árbore, supoño que aquí temos efectivamente outro dos non me acordo os nomes un dos dragons. Vale, temos aquí dous dragons e tres assassins. A ventaxa que teñen os assassins é que están... Bueno, non, hai dous xuntos e un separado. Mataron a Yago. Sí. Quedan 3 os Evil Dragon contra 2 os Assassin. Sí, eu tiña que estar máis atento ao que pon aí nese marcador, pero normalmente sí. Vale, acaban de cargarse un dos Mataron assassins. a Álvaro. E queda aquí arriba este un calvo. Sí. No, non é un calvo, un dos assassin, o assassin que queda. Non sei se, eu creo que non morreu ningún Evil Dragon, están os tres dragons, queda un assassin. Un calvo e un Assassin. Queda un calvo só? Os outros non morreron? Creo que sí. A ver, no. Miramos no mapa, quedan 7. Quedan os outros dous. Ten que estar ainda... Están nas casas de arriba luteando. Pero nos contamos tamén. Eu polo menos conto, non sei ti agora máis as contas de toda a partida, pero eu sei. 5, 6, 3, 4... Pois debe haber dous calvos, o que está observando, sí. Xa o mataron, non? O que está FK, no, o mataron, non? Quedan dous. Non está FK porque xira se ve... Non sei exactamente que o que fai ali arriba, pero... Atención porque este assassin vai ter un problema entre a tormenta e os tres vinga por el. Raro sería que se para, efectivamente, xa acabaron con el. E vou pasar a modo subxetivo a ver que dos calvos. A ver se temos noticias deles. Estás vendo o mismo que a min? A un calvo detrás de unha perna.
Non sei, a ver, non sei se che conta ti ou non, pero hai 5 xogadores na partida, supoño que hai 2 calvos e 3 dragóns, pero non sei. Antes, estando así, o calvo que quedaba matou o asasín que quedaba, o que pasa que era un. Pero ahora son 3 dragóns. Entón, Os Evil Dragon que se van acercando ao único que está xogando os calvos. no, sí, porque hai, é verdade, agora vexo a etiqueta do outro calvo, efectivamente hai 2 calvos, un parado, outro xogando, que está en tormenta, pode ser? Eu non o podo ver desde aquí. Estou vendo o calvo que está parado Está luteando. e non podo ver o resto da partida. Bueno, pois pode non ser... Ah, xa están onde el, vexo foguetazos, vexo cousas. Hombre, móvese. Este calvo móvese, pero polo menos mira a partida, así podo ver. Pois ainda aguanta ese calvo. Está Elimina ferido ao calvo. xogador dos calvos. Está ferido, está eliminado. E agora queda só un calvo aquí que moi silandeiramente escurre con xa o viron vale, porque de ver supoño que o vai, como se chama cando colles un xogador en venenos para extorsionar. Supoño que extorsionou compañeiro. Un punto para os Evil Dragons, que Entretenido. emocionante está isto, porque o que consiga a vitoria que falta será quen pase a final. Evil Dragon, 3 Assassins ou os 3 calvos. Se apareces nun equipo, claro que ahora non podes cambiarte de equipo, entón eu diría chequear. Mira, pasou aí. Acaba de ver unha explosión na rúa. Non sei se foi unha bomba ou... Méteme atrás no... Dime, perdón. No, que en serio que acaba de ver unha explosión, non sei se foi unha bomba que sonou forte demais, porque creo que hoxe empecé a ver na Guadalupe, non sei se ten que ver, pero menudo susto me acaba de dar. Pero non parecía unha bomba. A ver, vou desculpademe un segundo, quedo aquí observando, así hasta a altura, total, están máis ou menos todos onde sempre, e veño agora. Bueno. Bueno, como sempre, un dos calvos FK. Petardo porque boa celebración por aí e meteron un petardo super gordo que me asustou, né? Xa está, xa pasou. Ben, temos Fortín Formidable, os dragóns, perdón, sí, os dragóns. Temos non sei Eran se- outeiros ostentosos aos... como sempre, vale, ao pois é equipo onde, dos Assassin. onde sen aparecer. Pois é curioso que despois apenas se enfrontan nesta zona, sempre se desplazan. Pouco se fala que o calvo FK está quedando en boa posición. Eu que algo FK non sei que vamos a morrer sempre. Sí. Realmente non está FK, pero... Pois ahora non os vexo, non sei por onde andan. O calvo FK sería que comentou que vía todo blanco. Sí, creo que sí. Ah, vai, home, pois que mala sorte. Aquí temos a un calvo. E supoño que o resto andarán por aquí tamén. Pois non sei que lle pasou para ver todo blanco, pero bueno, podo facer. Ahora o equipo dos Assassin separaronse, un foi lutear ao barco barbudo. Sí, casi sempre fan así. Suelen empezar por los suéteres ostentosos e continúan no barco. Mentras os dragóns luten no fortín. E despois continúan novamente hacia a praia ou hacia o mercado. Aquí vai o Ahora trío. xa están todos xuntos. Ben, dragóns suben hacia o altar. E os assassins andan polo barco. O barco biches que lle puxen un sonidiño de madeiras crujientes. Sí. Mole. Mm. Entón hai un ambiente así que crujen as madeiras do barco.
Pouco se fala do currado que está o torneo, Viste? Sí. Bueno, me gustaría meter máis ferramentas para poder facelo mellor, con ir cambiando os marcadores, pero ao final se me poño a cambiar os marcadores en tempo real, perdo moito tempo, quedo parado nun palo, non sei. Entón, pero bueno, isto si se repite, participando máis xente, facendo bueno, que entre todos decidamos un pouco como se fai tamén, porque esta verdade monteno a miña maneira, pero sí que con códigos de creador podes facer torneos, bueno, os que fai Fortnite de varios días, de varios enfrentamentos e tal, ou unha especie de liguilla, unha cosa así. Eu creo que hai forma de organizar algo entre todos. Somos moita xente que ten idea, desde logo vostedes moita máis idea que a min en moitas cousas. Non facedes os mapas tamén como a min, pero debería ter moita máis idea de Fortnite que a min. E temos xente que ten código de creador, bueno, podense facer cousas interesantes. Creo que do equipo dos catalegos tiñan tamén organizado algún torneo de proba, pero dos que permite Fortnite, vamos. E outro día estuve vendo tamén que hai webs que che permiten tamén, son bots realmente para partidas de Fortnite que fan e que che levan a conta e os marcadores, e como digo, estuve botando un ollo, pero ahora iniciar a partida non me iniciaba porque creo que me fai falta un código para facer partidas privadas. Pero está ben porque así non tes que levarte a conta de xa te leva a web, a xente vai entrar a xogar. E, bueno, supoño que hai varios dese tipo. Ala, enfrentamento entre os Assassins e os Dragóns. Os Assassins que están solo dous xuntos, está chegando un tercer compañeiro. Está a cousa aquí dramática. Por agora siguen os 6, me parece, non morreron nin ainda. Sí. Vale, acaban Foi derribado de dos derribar Assassins. a un deles, a Eigerman, como eu chamo eu. Creo que é a Germán, pero eu chamo Eigerman, que será máis. Sí. E máis mataron, non só derribaron, sino que mataron de todo. O sea, remataron. Os dragóns continúan, acaba de caer un dragón, acaba de caer outro. Acaba de caer o segundo dos Assassins e rematárono. Intento terceira desesperada facer algo, pero son moitos aí dentro, hai 3, se non equivoco, polo menos un DP tumbado, non sei se está outro tamén. Debe estar un revivindo. Xa estamos tres. Está no difícil. Moi difícil porque sempre 3 contra 1. Pouco se fala que matou a un, non, morreu. Pois quedan os calvos e os dragóns. Quedan os calvos e os dragóns. E o que gane deles destes dous críos, aí vai un dos calvos, aí van 2 calvos. O que gane destes 2 críos, están os 3 calvos ali, un parado. Eu sinto moito que fallara. Tirouse da montaña. Sí. Sinto moito que fallara, dame moita rabia, pero bueno, non podo facer nada. Temos 2 calvos e medio e 3 Assassins, perdón, e 3 dragóns enteiros. Estás movendo? Sí, móvese, pero non fai prácticamente nada. Non sei se que non me No, está disparando. Ah, bueno. Está con un fusil. Pois... Veña que pode pasar calquera cousa. Mataron sí, acaban de tumbar a FK. Sí. O calvo FK, vai quedar ese modo. Sí. Acaban de tumbar, no, ainda non. Veña, calvos, veña, a por eles. Non quero tomar partido, pero é que decías ti que calquera pode ganar aquí. Acaban de derribar o segundo calvo, home, acaban de matar o terceiro calvo, e os Evil Dragons consiguen a segunda vitoria e pasan á ronda final. Os calvos tiveron aí a súa oportunidade. Imagínate que matan agora o Evil Dragon, é o que diste, un equipo que a priori son 2, porque outro non pode moverse. E bueno, non son mellores, non ser objetivos, podía ter chegado a final.
Pois sí que interesante isto. Pois xa está, son as 7, vai empezar a cuarta ronda de partidas. Vou finalizar aquí. Que non empeza a ronda. E nada, dádeme 2 minutos. Volvo a xiña con... Despídoche por agora porque se somos 15 non teño moi claro que... Se somos 16 non teño moi claro que se pode invitar a partida. Ou vamos a intentar. Unha vez que estean todos dentro, entras na partida e cambias de equipo 50, vale? Vale. Damos agora unha pausiña de 3 minutos. Empeza a invitar a xente da última ronda. Vémonos en breve. Xogadores do grupo D de vos preparando, por favor. Os Corvos, Free Fire, CTGZ Pro, Panas Piper Draco e os primos. En 2 minutiños empeza a chamarlos. Bueno, xa estou de volta. Vamos rápido lo co grupo D, Corvos, Free Fire, CTGZ Pro, Panas Piper Draco e os primos. Vou empezar a invitar a xente. Si, xa vexo as invitacións, un segundinho, que teño que organizar. Vamos alá. Ben. Vale, temos no equipo 1 os Corvos, no equipo 2 os Free Fire, no equipo 3 os CTGZ Pro, os que non vexo aquí algún, si aquí hai só un. Panas Piper Draco, vexo algún por aquí, non vexo ningún dos Panas Piper Draco. Non vexo ningún dos Panas Piper Draco. Dime. Los primos. Sale por la principal para afuera, que estoy aparcado fuera, ¿vale? Uy, a ver, silencia por aquí a xente. Vou invitando xa. Sí, invita do resto da... Por favor.
Vamos a ver, faltame aquí os xogadores dos equipos Panas, Pipa e Draco. Faltame os xogadores dos equipos Panas, Pipa e Draco. Boas tardes. Boa tarde. Boas tardes. Faltame aquí o equipo dos Panas, Pipa e Draco. E faltame o equipo dos primos. A ver, que... vale. Temos aquí un, ben. Menos mal. A ver se agora... Me parece... Vamos a esperar un minutiño a ver se aparece esta xente. Estou esperando a ver se aparece alguén dos dous equipos que faltan, porque non é un equipo, son dous equipos. Aparte, creo que falta tamén alguén do equipo Free Fire. Pode ser? Espera, vou a desilenciar a alguén de Free Fire. Mira, falta vos un do vos equipo. O Free Fire, falo con Remolacho. Bueno, non sei, vos vou saber. Hola, falta vos un do vos equipo. Os Free Fire, falo. Non falta nada aquí, Elo, a ver. Está Feisteleo, Abel e eu. Vale, entón quedo, porque se lo vexo. Vexo, vale. Do equipo dos Corvos, entón. Sí. Vale. Non vai vir. A ver, no me contestan los mensajes. Vale. No se sabe. ¿Qué hacemos? Vale, está desmuteados outra vez. Pois tedes que xogar dous, ok? Pero non aparece ninguén dos equipos Panas, Pipa e Draco, nin do equipo dos primos. Carai. Que mala sorte. Sodes dous equipos, tres equipos, e nun deles hai dous xogadores. E non parece que vayan vir porque nos vin en toda a tarde. Bueno. Aquí temos un. Ben. A ver. A ver. Vente. Ben, hola. Hola, pensei que non miñades. Hola. Que tal? Invitas ti os seus compañeiros? Sí. Vale, sabedes como hai que facer, non? Unha vez entrado no mapa, tedemos que cambiar o equipo 5, ¿sí? Tedes claro como é eso? Sí. Bueno, invita aos teus compañeiros. Ben, agora falo para todos. Bueno, sabedes como é, non? Os Corvos é o equipo 1, Free Fire é o equipo 2, ZGZ Pro é o equipo 3, Panas, Pipa e Draco é o equipo 4 e os primos é o equipo 5. Tan pronto entremos no mapa de creativo, cambiades vos o equipo que vos dixen, vale? Unha vez dentro,
Vou-vos expulsar despois do equipo para que vos podades reorganizarvos e despois empezamos a partida. Vale, entón, estamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Perfecto. Pois damos ya listo. Vale, temos aquí o mapa. Bueno, pois vamos alá. Tan pronto cargo o mapa entrades, por favor. Os coros van xogar con Midas, o Free Fire con Midas Golden, o CTGZ Pro con Mike Lowry, os panes Piperraco non están e os primos co arreglador. Entón, primeiro, cambiadevos de equipo, por favor. Os Corvos equipo 1, Free Fire equipo 2, CTGZ Pro equipo 3, panes Piperraco 4 e os primos 5. Eu cambio meu equipo 50. Vou entón invitar o comentarista que me aburro menos, a Starry. Starry, onde estás? O que me estaba matando, eu podo voar. Arri, que tal? Entra e métete no equipo, cámbiate no equipo 50, porque así vas poder voar. Vale, vou empezar a expulsar o resto, vale? Arri, Que? cando entres na illa, métete no equipo 50. Si, méteme atrás onde vas ti. Sí, vale. Despois transformaste nunha boliña de neve. Sí, xa sei. Recorda que estamos en horario infantil, Vale. Non é o mismo que xogar ás 4 da madrugada. Hai unha diferencia. Bueno, iba a decir que esa hora non hai nenos, pero non, ás 4 da madrugada. En cuanto se iba. Moi ben. Perfecto, xa están todos expulsados. Eu xa estou no equipo 50. Perfecto. Eu creo que tamén, sí. Vale, pois nada, vamos a empezar as partidas do último grupo. Temos 4 equipos, deles unha persoa menos, pero quen acaba de matar a Rion? Pero vai por Dios. Ademais, o compañero de equipo pode ser revivir, verdad? Creo que sí. Sí, pode ser revivir todo. Bueno, empezamos a partida. Avanzade hacia diante, non veñades hacia atrás, hacia esta casiña que pon prohibido, vale? Se non ides morrer, xa vos aviso. Veña, empezamos. Última ronda. Último grupo, últimas partidas. Pa diante todos, os Corvos, Free Fire, CTGZ Pro e os primos. Adiante, adiante, ide pa diante. Adiante, pa dentro. Pa dentro. Pa aquí, entrade aí. Entrade aí. Pero aí, entrade, veña. Aí. Aí, ben. Non me importa onde, en calquera sitio. Perfecto. Vamos, timo isto para atrás. A ver se ahora non falla isto. Aparecestes ben?
aparecen onde no chime staff estou indo a coller a bolita. Ah, vale. Pois colle a bolita. Afórmate, aí. Está disparando, non pasa nada, non morres, eres inmortal. Moi ben, pois vamos alá, vamos ver por onde se meteu a xente. Temos aquí, ahora teño que aprenderme de mejor, Bueno, un dos primos. pois xa mataron a un. Sí, a un dos primos acaban de matar. Deben de quedar esparellados, esparcidos por aí. Onde mataron? Aquí no en Fortín Formidable. Vale, Estaba aquí en unha esquina, creo que estaba quieto. aquí temos Non un estou seguro. GZZ Pro. ZGZ. Bueno, os catalegos que tamén xogaron antes noutra televisión. Temos aquí un dos primos. Temos aquí dous primos, falta xa que morreu un, non? Sí. Bueno, pois e quen o matou? Fixaste. No. Aquí está un dos Will Smiths, un dos catalegos atacando, disparando desde lonxe, non sei se foi ese, se non. Quen máis temos por aí? Están aquí os corvos luteando o peirao poeirento. Ben, ten unha das zonas máis apartadas e ve moi pouca xente aquí. Ah, o poeirente, vale, estaba como que non era. Como un embarcadoiro estamballado. Vale, pois aquí andan os corvos, comidas. No, este non son os corvos, estes son os Free Fire. Os do Midas dourados son os Free Fire. Ah, vale, van dous equipos comidas. Sí, están os corvos Vale. con Midas normal e os Free Fire con Midas dourado. Vale. O dourado. Os Free Fire eu creo que son favoritos non solo para este grupo, sino para o campeonato. Uns dos favoritos, quero dicir, non os favoritos máis, pero desde logo dos favoritos, sí. Ben, progresan por aquí os Free Fire. Os primos, non sei onde foron dar, andaban por aquí. Están por altar Acaban de subir, atributado. están atribulados, están no altar Atribulado. atribulado. No, estes non son os primos, estes son os catalegos que xa se poden Sí, os enfrentar catalegos os que están os Free pegándose Fire. cos Free Fire. Catalegos e Free Fire. E aí, tomate. Bueno, Ui, os Free pero Fire aquí que están os primos. escapando Pero que por os primos abaixo. están aquí tamén. Sí. Atención porque quedan os dous primos que quedaban xunto cos Free Fire. Acaba de liquidar un dos primos a un Free Fire. Un dos primos tumbou a un Free Fire. Están chovendo granadas por todos lados. Creo que o liquidaron, o tumbaron. Sí que tumbaron e remataron. Sí, remataron. Acaban de rematar a un Free Fire. Uf, aquí, claro, o feito de que che tumben a un, che condiciona o resto da... Que che tumben, no, que che o rematen, que che condiciona o resto do... Antes houve unha partida na que recompuxéronse de ter só un só con vida. Reviviu a dous compañeiros. Mira, aquí na ponte veñen os catalegos, se non me equivoco, sí, Will Smith. Aquí están revivindo un Free Fire. Sí, sí, porque estaban o que tumbou un dos primos que tumbou un Free Fire, están revivindo agora. E os catalegos están aquí na zona da Fraga Frondosa, neste pequeno miradoiro que hai aquí. Sí. Acaban de cambiar radicalmente. Mira, eu creo que non se quixeron Están enfrontar. llevando. Creo que non se os quixeron. corvos. Creo que non se quixeron enfrontar aínda os Free Fire, dame impresión. Bueno, Aquí chegan. si che digo que ya cada tocaban dos corvos un cofre, unha faz legendaria. Unha espaz legendaria, ben. Non se ven moitas. No. Están aquí os catálogos pros na montaña que está encima Que dos os corvos corvos. estaban aquí no arbusto. Pois creo que se ese corvo morre, vanlle quitar as pás. Non vira. Acaban de tumbalo. Ven outro corvo a intentar axudalo. Non axuda, marcha sen axudalo. Pero a me vou botar o meu compañeiro. Mataron ao corvo. Ese xa estaba tumbado, xa está. Pois están Fora, mortos aí os está a espada corvos. legendaria que acaban de encontrar
os catalegos os pros, perdón, os catalegos pros ca as lexendarias. Ti mira ahora si os catalegos que pasaron de ronda, non? Si, pasaron de a final os catalegos do grupo A. Imagínate que os catalegos pro quedan fora. E vai quedar a ver que cambiar a etiqueta de pro. De uns pos outros. Non, pero que diste que aquí incluso un equipo que a priori non é, bueno, que non é tan bo como outros, podería pasar. De feito, casi o vimos antes cos tres calvos. Bueno, xa sei quen era o calvo que estaba out of AFK. Era... Digo porque me mandou un vídeo do que vía na pantalla, efectivamente, que é todo en blanco. Foi unha pena, sinto moito. A ver se para compensar lle toca no sorteo que se dá. Aquí os Free Fire alto da bañada. Ben, o Free Fire no altar, que van a intentar dar desde altura os catalegos pro. Están aquí detrás desta árbore, pero claro, subir aí arriba está, mira, fíxate a tormenta toda está na zona do alto vertical, que se estás aí abaixo é difícil subir, Sí. moi difícil Está subir. intentando cortar a Pero rotación mira o dos cambio, pros. mira a tormenta onde vai agora. A tormenta agora vaise a Sí, pero algo moi feo. un dos pros xa está derribado. Sí. Ahora é un 3-2. Non sei. Me parece que acaban de acabar cos catalegos pro. Pasa a modo fai un respawn, porque non sei se acabou xa. Efectivamente, xa ganaron. Sí, acabou. Temos que ter cuidado con eso, eu sempre me olvido. E despois. A mí xa Moi non me ben, acordaba. pois Team 2 unha vitoria, os Free Fire. Vou dicir que non unha sorpresa. Pero bueno, sempre pode haber sorpresas. É curioso, falo máis se estás ti comigo que se estou solo. Aparecestes aquí a meu lado, non? Non aparecestes? No. Onde no chisme stop. Ah, non sei por qué. Deberías ter aparecido aquí, pero bueno. Ah, é que aí solo hai un de aparición, claro. Tería que poñer outro para que andase convidados. Vamos alá. Pareceme que quedou por aquí alguén. Sí, efectivamente, aquí está caendo no... Ui, que lonxe. No embarcadero está envallado. Están caendo os primos. Viéronse a zona máis afastada. Antes caeron un pouco raro, creo que non tiñan moi claro o que había que facer. E caeron como moi afastados, moi caóticamente. Que topaches alguén máis por aí? No, de feito Fortín Formidable e o mercado mergullado está No, pero hai aquí un sí. vacío. Aquí é un Estaban indo a catalego. lutear ahora. Un catalego Sí. pro. Está aquí no Fortín. Sí, É un catalego, sí. sí, sí. No, E igual es os outros dous están aquí no altar atribulado. Acumulado. Os dous equipos. No, os dous Ah, que os outros faltan dos dos catalegos, vale, vale. pros, sí. Vale. Perfecto. O Free Fire está no Peirao Poirento. Outra vez, vale. Nos pegues esa zona. Hai xente no barco. Supoño que serán os corvos, por descarte. A ver se vexo algún por aquí. Vou meter dentro, con cuidado. No, son é do o Free Fire. Ah, estás ti aí, estou che vendo. Estou che vendo. Ten cuidado, intenta non interferir. Ainda que ás veces vai leí algún. Falta equipo dos corvos. No localicei.
no mercado. Pareceu ir pasos. No, estaba antes o aldeiro. Ah, pareceu ir pasos. Pois non, non son pasos. As casas e por aquí das montañas, ao mellor. No, está todo sin lootear. Pois temos os Free Fire no barco e no peirao. Están aquí E os corvos. Os primos, onde? Están cerca de onde aparecen eu. Pola zona Xa os vexo de agora, onde sí. estaban antes os Xa os vexo. calvos. Nas partidas anteriores. Sí. Creo que hai amigos entre os corvos e os calvos. Son coñecidos entre eles. Ben, Faiseme raro que nadie optara por ultramontañas e Terhai. sí. Bueno, os Free Fire parece que les gustou a zona da lá. Sí. Ah, Hai empeza que se peleas están de dando de Free leches Fire. por aquí. Sí. Free Fire e catalegos que acaban de tumbar a un. Catalego, ¿no? Sí. Que ten un lanzafoguetes. Un lanzapepos, como chamades vos. Aquí hai dous Free Fire, máis outro alá. Non atopo aos catagalegos. É que están aquí dentro, Aí está está, aquí dentro. sí. Aquí hai outro. Listo, No, outro morreron fora. os catagalegos probas. Porque xa morreron antes, non? Parece. Sí, Vale. Pois ahora quedan chegamos tarde. por alá os Free Fire no altar atribulado, donde pecha a tormenta, bastante amplio. Hombre, está pechando por esta zona, así que raro, ¿eh? Para os frontes, non é moi habitual. Están aquí os primos no altar atribulado Ui, e vanse a topar co Free Fire. Vai haber bulla aquí. Sí, de feito o Feito Free Fire están aí dentro. porque están Sí. aí apuntando todos, van a meter un pepinazo pola ventana. No, granadas. Bueno, pepinazos, granadas, aquí para todos. Teño medo de meterme porque podo molestalo. Están aquí todos metidos. Granadazos, aquí hai de todo. Estou intentando sair e non podo. Ahora sí, vale. Un menos, dous menos, acaban de acabar Morreron os primos. cos primos. Quedan os Free Fire e os corvos. Os A corvos zona esa de altar atribulado é complicada porque en moitos sitios non deixa construir. Ainda así non tuveron problema. Bueno, a mí eso de construir xa sabes que non me estresa moito. Sí. Sí, pero dá rabia cando queres poñer unha parede e non che deixo. Bueno, pois temos aquí localizados os corvos e supoño que se encontrarán todos, claro, tense que mover hasta lá, hasta a zona da praia que está xusto debaixo de alta tribulado. De feito xa se están empezando a disparar desde a ponte, ¿no? No, desde o altar, Creo que hai unha ponte, no. Sí, hai unha ponte. Hai dous na ponte. Creo que son dous. Que están aquí na... Ahora é o momento no que vos recordo como perdeste el torneo de prova. Dunha caída e a moi mala leche. Xa me moita gracia no torneo de prova que un dos... Ai... Bueno, me acordo como se chamaba. A ver, que estaba intentando tirar a ponte por aquí, tirar a ponte por alá, non pego aquí abaixo, pero resulta que deixou un cacho de escaleira propia que puxo el, que un peliño ali tocando na terra e non caeu a ponte por culpa deso. Estaba mirando, pero que é o que falta deso. Ben, pois os Free Fire teñen que escapar da tormenta, baixar, pues teñen fácil porque teñen que baixar. Non teñen aquí moita ansia, polo un do visto. equipo Free Fire ten a altura. Mira, eu casi fago un respawn. Faino tamén, porfa. Sí. Que si non lles... Xa mataron, non? Ainda non? No. Mira que tarda en chegar o foguete abaixo.
Bueno, se non hai sorpresa, deberíamos ter xa un novo finalista. Os Free Fire pasan a final e, por favor, abandonade a partida, Free Fires. Porque xa estades na final do vindeiro vendres. Sigo dicindo, non me parece unha sorpresa. Creo que un dos equipos favoritos para ganar o campeonato. Non é o único, pero sí un dos favoritos. Por favor, Free Fire, abandonade a partida. Bueno, pues ahora xa está todo un pouco máis igualado. Pode haber sorpresas. ZGZ Pro, os Corvos e os Primos. Free Fire, por favor, abandonade a partida. Free Fire, non me oen. Outros que non leron as normas. Free Fire, ahora sí, vale, están saindo. Veña. Por favor, abandonad a partida. Por favor, abandonad a partida. Free Fire, por favor, abandonad a partida. Un abandonou, quedan dous. Free Fire, estades na final. Bueno, partida, por favor. Que pasa con outro spas legendario para os Corvos. Bueno, carai. Pois son os Corvos da sorte, por visto. Ahora sí, deixaron. Grazas Free Fire por deixar a partida. Que si é máis doado, acabamos antes as... Porque se ganades vos todas, non ninguén vai facer máis todas. Onde andan os... Aquí nun castillo que hai sin nombre pola zona de atrás, onde que antes os calvos. Un castelo que hai sen nome pola zona de atrás. Ui. Sí. Sabes onde estaba antes nas anteriores rondas un dos calvos con a lancha? Sí. Por aí un castillo sin nome. Vale. Aí. Temos aquí un dos primos. Vale, os primos están aquí atrás onde antes. Un castelo sin nome. Ah, bueno, un fortín destes piratas. Vale. Sí. Vale, pero está se movendo para esta zona. Ahora toca aí un sniper. Solo vexo un Os carro. Cotagalegos pros nun fortín formidable, como sempre. Ben, e agora non está en Free Fire, co cal un pouco máis despexado. Vale, pois os primos no embarcadoiro, os Corvos que ahora mismo iban hacia a Praia Papaya, e os primos, perdón, Os primos están voando. TGZ Pro no fortín formidable. Vale. Aquí temos na parte noroeste da illa os Corvos. Vale, vou seguir os primos, que non son os que menos vimos por diante, eu polo menos. Sabes deles? Siguen por lá atrás? No, estaba antes por a zona do altar, pero perdinos. Do altar ou del atrás? Do altar. Do altar. Viñeron voando hasta aquí e ahora perdinos. Vale, a pena das etiquetas. Están os Cotagalegos pro subindo ao altar. Pero... Ah, están aquí abaixo os primos, creo. Parece mover a un por aquí. Llevo un minuto sin ver a ninguén. Ahora estoy viendo una escalera construirse. Vale. No. Sí, ahora sí, vale. Efectivamente, aquí están los primos. No, perdón, os Cotagalegos. Eu vim por aquí abaixo a soltar a alguén, pero creo que se agachou. Non o topo. Vale, os Cotagalegos están aquí en modo sneaky. Móvense agachados todo o tempo. Escutarían a alguén, pasos de alguén. Dime, perdón.
Escoitarían pasos de alguén ou algo. Non sei, dame a impresión de que se moven sempre así, non? Son moi tácticos, tamén os outros eran bastante... Os outros catalegos eran tamén bastante tácticos a hora de facer as cousas, de tomar posición, de moverse agachados. Parece que están xogando Call of Duty. Pois solo sei onde están os catagalegos, non encontro nadie máis. Aquí van os primos subindo pola zona de onde están os catagalegos. Ui. Agachados tamén. Si, xa os vexo. Vale. Pero van os catalegos hacia eles. No, estes son os primos. Catalegos Están aquí os están catagalegos contra disparando. os corvos. Contra os corvos, No. sí. E van subir ahora os primos tamén. Dous corvos solos, eso sí. E están subindo os primos pola espalda aquí. Mataron a un dos corvos. Sí. Os catalegos aquí esperando porque están... E ahora empezan a disparar os primos. Primos contra catalegos. Creo que ainda queda un corvo por aí. Está un dos catalegos que é paz legendario Do corvo corvos. que morreu, non? Sí. Vale, corvos. Pois os catagalegos ca altura. Sí, están os primos Intentando dar aquí alguna abaixo. bala. Sí. Están os primos por aquí intentando escabullirse ben, sin que os viran. Mira, ves esto, ¿no? Sí. Dous primos escaparon. Falta un ou morreu un dos compañeros dos primos. Non vi a mensaxe. Está por aquí. Non vi a mensaxe. Chega a Están tormenta. aquí os tres. Chega a tormenta. Están na altura os catalegos, os primos intentando... Habían antes intentando tiraros abaixo, pero as estruturas non lle daban tempo. Acaba de caer un primo. Un dos primos morto. Acaba de caer un primo. O segundo intenta Escapou o baixar. outro. Intenta baixar, pero están moi abaixo. Acaban de tirar o segundo primo. Derribarono. Vou cambiar a modo... Aquí os... Fai respawn, por mataron favor. aos primos. Fai respawn, pero ese... pero dices que o matou, non? Sí, un dos corvos. Temos unha sorpresa aí ainda. Temos aí a... Baixaron os primos e apareceu que un corvo. Se mala sorte. Pois... Aí van 3 catalegos e que eu saiba só un corvo. Creo que non saben onde está. Salvo sorpresa. Sí que saben. Eslipazo en toda a cabeza. Que boa. Sí, señor. Moi boa partida para levar, moi bo disparo para levar o primeiro punto dos catalegos. Xogaron ben, aguantando a altura. Sí, xa te digo que os catalegos hoxe moi tácticos, tamén o fixeron moi, ou non sei se táctico ou estratégico, pero tamén o fixeron os outros catalegos, o de estar así bastante estrategia, bastante... Sí, bueno, é o que veñan a ganar é o... Bueno, é o que quero. Cando xogas unha partida de arena, non? Que tamén non vas aí ao tolo, é normal, é mismo... Xogas a asegurar. E tampouco é o mismo xogar unha partida na que se che dan puntos por matar e non importa que morras, a unha na que se morres, a vas, claro. A Primos está caeron aquí encima de Fortín Formidable. Quen? Os catalegos? Os primos. Os primos que eran outra vez aquí nas montañas. Porque ahora... No, nas montañas de arriba, creo que os catalegos caeron aquí en Fortín. Porque os corvos están aquí na... Ahora viñeron o embarcadeiro Estón Vallado. Creo que xa viñeran antes. Creo que ahora cando roten para a zona vai haber pelea entre os primos e os catalegos.
A ver se aos corvos ahora non lle tocan os pases legendarios. Non me explico moito porque o Fortnite non permite un modo observador de verdade no que podas ver os nomes dos equipos, ver moverte sin chocar con nada, voar libremente, o sea, un modo de cámara dunha partida de espectador, pero de verdade. Vai haber que mandarlles a suxestión a ver se a poñen, porque sería a mellor forma de retransmitir partidas. Poder cambiar a ver un xogador, poder cambiar a calquera deles, poder cambiar a voar libremente, sen chocar, sen cousas na pantalla, pero Si tú eras código creador e puderas poñer a isla para que xogara bastante en plan pública, poderías espectear a partida como me parecía a min antes, que podía cambiar de xogador e todo. sí, en principio, claro, nunha partida tal podes espectear a quen queres, pero aquí en teoría está posto para que podes espectear a calquera, sin embargo non me deixo. Mira onde estaban aquí os primos, estaban nos outeiros ostentosos. Están a distancia meténdose leña. Os primos que se están xuntando. Sí, aquí neste canal no Vao Vertixinoso, tamén riendo nomes que non son. Fago o mismo que fai Fortnite, que poñerlle un nome e un adxetivo, os dos que empecen pola mesma letra, ¿no? Pisos picados, parque placentero, pues tamén. Empecen. Tamén o facían en Harry Potter. Os primos por ahora avanzan sen que os molesten moito, a pesar de que están así bastante campo aberto. Están avanzando por detrás dos catagalegos, só que os catagalegos teñen altura. Creo que non se dan de conta que teñen por abaixo os primos. Ahora igual os ven. É que aquí desde este punto a praia é un sitio moi puñetero porque se chove desde todos lados. É un mapa que é moi difícil, sobre todo a zona da praia, que na que aparece sempre, é difícil esconderse. Está sempre moi exposto en toda a zona da praia. Sí, sempre... cando rotas hacia a zona, normalmente tens que pasar pola playa, é onde hai enfrentamentos. É que é máis que se sempre pechei a tormenta. A primeira non tanto, pero a segunda é moi raro que non peches, aí vai pechar na praia. Pero bueno, tamén é a forma de que a partida acabe rápido. Al final é do que se trata, que esta partida sí. Non podían durar moito. Estou buscando os corvos, pero... Me andaban por lá atrás, non sei... Antes, o último que atopamos foi... a mí recordame un pouco a estrategia dos corvos, recordame tamén a dos de antes, os calvos, Me que aí... Eu estou buscando polos arbustos. Mira, teño aquí un corvo. Non sei onde estás. Pois, xa. Non sei como decircho. Entre... a faga frondosa e o promontorio pelado, ese val que hai no medio, están aí os corvos. Hai un pequeno val aí, pero vamos ver o enfrentamento aquí que xa empezou entre os catalegos e os primos que están alá abaixo. Ui, os primos están así botando totalmente enriba, outra vez. E os catalegos están máis cerca da praia. Van avanzando ben, construindo, avanzando, moi táctico todo. Sigo dicindo, esta xente xoga moito Call of Duty. Eu que son xogador de Quake, entón a estrategia non existe para mí, eu tiro para diante. Xa está. Noquearon con un sniper a un dos catagalegos. Pois sí. A un dos primos, creo. Un dos catalegos. A un dos corvos. Ah, sí. Dos primos, hai aquí loot, creo que dos corvos, Sí.
Pois parece que aos catagalegos o sniper dase ben. Xa é a segunda aquí que se leva con él. Os primos por aquí polas montañas. Ui, ala vai. Ainda no. Cando te vexo pasar pareces unha mosca na pantalla. Antes, claro, non me ven a min aínda. Ahora estou vendo que aí vas. Ui, os primos por aquí arriba. Os primos por aquí arriba, o pro de corvo aí no medio. Ala vai o corvo. Morreron os corvos. E ahora sí, enfrontamento entre os primos e os catalegos. Vou pasar xa a modo, vou facer respawn xa cando porque te imagino de que queda unha granada solta e morren dos últimos, temos un problema. Bueno, non porque sabríamos que morre antes, pero bueno, estou vendo a un dos primos que non podo cambiar outro xogador, así que me quedo neste. Estou vendo un dos primos, estou vendo que disparan dos catalegos, así que meten medo que é Sniper, cuidado, e casi levan a cabeza. Bueno, eu, a ver, non gustaríame, se ganan os catalegos isto acaba, gustaría ver unha partida máis. Sí. Deronlles ni paso a un dos primos. Pois creo que queda un primo solo. Ah, espera que se carga un, non se cargou un. No, cubrirse ben. Cuidado. Estaba morreu un dos catagalegos. Morreu tamén un dos primos. Cuidado. Uf, que ben escapou, que ben construído para escapar, sí señor. Ah, tumbaron. Pero ten que quedar un primo ainda, Sí. Se non me equivoco quedan dos catalegos e un primo. Aí está o primo. Aí falta un lanzafoguetes, Ala, vai, o primo, moita xente, nada. Pois os catalegos acaban de ganar a partida e pasar a final. Co cal, os primos e os corvos quedan eliminados. Moi ben, os primos aí falta un pouquiño. E nada, temos finalistas. Temos os catalegos pro, os platanitos, o trío boot, os nubis, o Evil Dragon e a Santa Compaña, e Free Fire. Se podo xa entre hoxe e mañá vou poñer cales serían os enfrontamentos e a forma de xogo da semifinal, pero bueno, non prometo nada porque bueno, tamén teño as miñas cousas. E xa vos irei dicindo como quedan os enfrontamentos. Pois nada, parabéns a todos os que pasaron a fase final. Vémonos o venres que ven. Se alguén non puidese xogar, por favor que avise, porque lle damos a oportunidade a algún dos que quedaron eliminados na primeira ronda, nas eliminatorias. E agora, se os que queren esperar uns minutiños, vou sortear un pase de batalla entre todos os xogadores dos equipos que quedaron eliminados, vale? Tedes que dar uns minutos para preparar o pantalliño do sorteo e coller os nomes e todo. E nada, vémonos nun ratiño. Hastarri, moitas gracias por axudarme a comentar. Gracias a ti por comentarme. Realmente falo máis. Estas ti que si non dá máis pé a conversa. Moi ben, pois nada, uns minutos e digo vos como queda o sorteo, vale? Hasta ahora. Ben.
Bueno, aquí estou. Vou facer o sorteo dun pase de batalla entre os xogadores, os 26 xogadores que pertencían aos 12 equipos que non pasaron a final. Vale, metín todos, incluso os que non xogaron, porque, bueno, os motivos de non xogar o mellor é que non puideron, unha pena. Se vai facer, entón, incluso os que non xogaron van a entrar no sorteo. Aquí están todos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 23, 24, 35, 36, os equipos que non xogaron. Vou sortear un pase de batalla, pero, por si acaso que o gana non o quere ou o que sexa, pois vou sacar unha listaxe de reserva, vale? Pois aí vai o sorteo, estás vendo? Sí, non? Sí, estás vendo. Aí vai o sorteo, placa, para Happy Manu, o pase de batalla. Pois Happy Manu debe estar moi happy, porque se o quere acaba de ganar un pase de batalla, o guardar. Os seguintes a reserva sería a Samoedo, Bugui 30 FPS, Samu 12 11, Asiergal, Bainiz, César Creo, André Peleteiro 9, Achille Lucas, UCB 25 e Nubi 30 FPS, vale? Entón, descargo o resultado. Perfecto, pois señores, señoras, con este un biscoito, deixademe vervos a cara unha vez máis. Bueno, pois nada, hasta aquí a fase de clasificación. Parabéns aos equipos gañadores. Xa vos adianto que o vindeiro venres, a partir das 4, empezaremos cas partidas da final. Van consistir, basicamente, son 8 equipos: Catalegos, Platanitos, Piobut, Nubis, Evil Dragon, Santa Compaña, FIFA e CTGZ Pro. Entón, os que quedaron de primeiros dun grupo van se enfrentar os segundos de outro grupo, os primeiros de outro, os segundos de outro, é dicir, vou mesturar os primeiros cos segundos en equipos de 4 a un Zone Wars Tríos. O mapa do deserto, que algúns de vos xa coñecedes, e que, bueno, tedes algún vídeo por aí con el. E vai haber 2 grupos nas semifinais, vale? Entón, deses 2 grupos, os que gañen enfrontaránse na gran final do mesmo mapa. Van ser partidas máis rápidas, porque ser de Zone Wars tal, o mellor, pois, faremos posiblemente rondas de 10 partidas. Teño que cronometrar un pouco para que non duren máis que duren menos de 1 hora, ser posible. 40 minutos está ben. E nada, ao longo desta semana que ven, ou xa tan pronto poda, irei colocando un pouco como cales van ser os grupos en que vai consistir a fase final.
Nada, vémonos o venres ás 4 antes da Guadalupe. Parabéns a Happy Manu e recordade que tedes 3 tarxetas de 15 euros para o primeiro premio e aqueles 3 Funkos para o segundo premio. Funkos comprados en Xacolibro. Podedes pedir, xa vos recordo vos, libros, videoxogos, Funkos, prácticamente de todo, que de todo, en Xacolibro de todo, hai xoguetes, hai un estanco, hai tabaco, hai perfumes, hai de todo no estanco Xacobiño. O primeiro premio grazas a Ramón Óscar Tubío, que, bueno, moi amablemente deron as tarxetas de 15 euros que les ali tamén teñen consolas, videoxogos, aparte de outro tipo de electrodomésticos, aparte do tema das instalacións eléctricas. Bueno, non sei facer publicidade, non vale para isto, pero bueno, o dito, grazas a todos. Creo que é hora de hidratarse, por favor, hidratadevos, sempre importante, bebede. Hasta o venres que ven. Moitas grazas.